rapazas, moita sorte, que veo o mellor que podades, que seguro que vai salir de maravilla, vale? Vale. Formoso, son un empresario de turismo moi mencellado coa cultura, de feito temos un hotel literario que é de Belafisterra, tamén outro que ten moitos valores culturais como é o Albergue Bela Muxía, pero hoxe non estou aquí como empresario, eu estou aquí como periodista, síntome moi orgulloso que un ano máis contaran coa miña presencia para presentar este evento que para a Costa da Morte é moi importante por participar nel. A mediados dos anos 90, en Radio Neria, en Corcubión, unha pequeniña radio que empezou con carácter local, que ao final acabou sendo comarcal, retransmitíanse programas de radio na escola, onde os rapaces viñan, facían os seus programas cos seus mestres, axudando, preparaban uns guións radiofónicos maravillosos, que eu quero creer, permitídeme ser así de optimista, que fui a semente de todo isto que agora, a día de hoxe, estamos vivindo e disfrutando en gran medida, ademais, non? Sabedes que este programa chamase Xornada Radiovisual Interescolar. Antes era radio na escola, só había radio, só había escolas, a día de hoxe todo evoluciona, os medios están aquí connosco e casi non se fai nada que non se fale. Vai ser festiva e, sobre todo, vai a ter a cultura como referencia. E, claro, como deben nacido ser agradecidas, sí que hai que seguir cos saúdos, non? E cos agradecementos. Vamos a facer programas de radio en directo para celebrar connosco esta xornada audiovisual interescolar que se chama Ponte nas Ondas. Un saúdo tamén para que os atopades nos outros 10 lugares da Eurorrexión. Isto xa casi parece Eurovisión. Estamos chegando a uns niveis increíbles. Tamén que están na Eurorrexión, Galicia e norte de Portugal, onde tamén se están a desenvolver esta xornada ao mesmo tempo radiovisual, coa participación de máis de 80 escolas facendo radio en directo, que se di pronto. E por último, un saúdo moi especial para toda a audiencia que está a seguir esta emisión dende as escolas, dende as súas casas e dende todo o mundo a través da web Ponte nas Ondas. Lembramos que estaremos a retransmitir esta xornada ao longo de toda a mañá na web www.pontenasondas.org e www.escolanasondas.com e convidámosvos, obviamente, a quedar connosco a disfrutar deste día de radio. E se queredes participar nesta celebración audiovisual, pois podedes enviarnos as vosas mensaxes, parabéns, fotos, vídeos ao enderezo web @escolanasondas.com. Dá máis sensación de que Escola nas Ondas vamos escuitalo bastantes veces, É como para salir daqui e non acordarse como se chamaba e como se chamaba a página web. escolanasondas.com ou tamén no Instagram, @pontenasondas, Facebook, X, etc. Xa sabedes, en todas esas redes sociais. Hoxe comenzamos cunha nova xornada de comunicación entre as escolas de Galicia e Portugal. E como xa vimos facendo dende fai 3 décadas, no pasado ano celebramos o noso 30 aniversario. E xusto, cando estaba a rematar o ano do noso 30 aniversario, chegaba dende Nova Delhi unha gran sorpresa. A UNESCO presentaba un piloto da nova plataforma de boas prácticas co patrimonio cultural inmaterial que será lanzada a finales deste ano en China. E cal é a sorpresa? Que o exemplo elexido foi a experiencia de Ponte nas Ondas. Podemos estar contentos e moi ledos. E iso é o que hoxe queremos celebrar con todos vós, coas escolas, coas familias e coa sociedade en xeral, que somos un exemplo para o mundo. Por iso, cando no mes de decembro a UNESCO presente na nova plataforma en Xiamen, na China, Ponte nas Ondas formará parte das mellores experiencias e das boas prácticas co patrimonio cultural inmaterial. Ponte nas Ondas é unha referencia para todo o mundo. E o que hoxe estamos a facer aquí é un exemplo desas boas prácticas con educación, patrimonio, comunicación e tecnoloxías. E para comenzarmos, xa coa programación desta xornada radiovisual interescolar, faremos un adianto do que imos facer aquí hoxe. E tamén faremos unha homenaxe
a Begoña Camaño, a escritora e xornalista radiofónica das letras galegas deste ano. Begoña Camaño, como ben sabedes, é un referente para a radio e tamén para Ponte nas Ondas. Ela estará presente tamén aquí nas nosas ondas. E agora, para comenzar, vamos a quentar esas gorxas, vamos a berrar un pouquiño, facer algo de barullo para que se sepa que estamos aquí presenciando todo isto. Quero que berredes comigo. Viva Ponte! Que vos vexo moi verdes aínda. Aínda non afinastes esas gorxas. Vamos a repetilo agora con máis gana. Viva Ponte! Hombre, pero ainda podemos facer de maravilla moito millor. Viva Ponte! Hombre, xa nos estamos empezando a poñer en situación. Agora estamos listos para recibir a primeira escola de hoxe que vai a realizar o seu programa. Vale, pero antes recordar as escolas que van a participar aquí hoxe, que, por certo, entre todas os 80, sabedes que son, hai centros operativos en Vigo, Santiago, Ourense, a ver se non me perdo ninguna, que deben dar por aquí, Viana do Castelo, Caión, Vimianzo e Allariz. Os novos centros, máis de 80 colexios. Vamos a pasar a numerar os que pasarán hoxe por este escenario aquí en Vimianzo, que son o Maximino Romero de Lema, que xa están listos e predispostos aquí, todos orquestados, ben guapiños, camisas planchadas, todo afinado, todo listo para empezar, que despois tamén estará o Labartapose, o Vila de Cee, Praia de Quenxe, Nosa Señora do Carme de Fisterra, os Muiños de Muxía, Dumbría, Vítor Sáez, as Revoltas e San Vicenzo de Vimianzo. Por tanto, todos eles pasarán hoxe por aquí, dende agora hasta as 2 da tarde, e agora xa, sin máis, damos paso ao primeiro colexio, que é o Instituto Maximino Romero Lema de Baio, que a temática vai a ser patrimonio do Concello de Zas. Teremos unha entrevista aquí maravillosa con Evaristo Domínguez, e tamén, como xa vedes, xa podedes ver, os que estades seguindo todo isto por streaming, unha actuación musical. Está todo listo, todo preparado para comenzar. E vamos comenzar xa con este forte aplauso. Benvidas e benvidos a Ponte nas Ondas, un programa que une culturas, voces e tradicións entre Galicia e Portugal. Bom dia a todas e todos, bem-vindos e bem-vindas a Ponte nas Ondas. Hoxe emitimos con unha participación moi especial do noso instituto, o IES Maximino Romero de Lema de Baio, na que imos poñer en valor o patrimonio do noso Concello de Zas, a nosa historia e a nosa identidade. Acompañaránnos actuacións musicais, teatro e tamén unha interesante entrevista para coñecer mellor o noso patrimonio. E de feito, acabamos de escoitar a Muiñeira de Xisto, interpretada polos nosos compañeiros e compañeiras do grupo de gaita Sadro, que nos achegaron os sons máis tradicionais da nosa terra. Despois desta maravillosa actuación, seguimos co teatro. Sabela, Irene e Miguel van representar unha obra titulada A visita ás Torres do Allo. Esta obra foi escrita polo exprofesor do centro Ricardo Vigueret, ao que lle enviamos un saúdo moi especial. Adiante coa representación. Hola, Brais. Hola, Antía.
Preparado para a visita de mañá? Claro, xa sabes que me encantan as saídas. Non o dirás porque perdemos mates. Ei, que tamén perdemos educación física. Eu xa estiven buscando información para poder facer as preguntas ti e máis eu. Eu algo tamén, e ademais, despois así podemos facer o traballo xuntos. Claro, viches que imos visitar o pazo máis antigo de Galicia? Sí, as Torres do Allo. Temos que ir ata o concello de Zas na terra de Soneira. E está na parroquia do Allo, próxima á vila de Baio. Sí, chegaremos a él por un camiño que parte da estrada da Coruña a Fisterra e que discorre baixo a sombra dos carballos que crean un fermoso corredor. E preto del hai un souto cheo de castiñeiros que aínda dá unha boa colleita de castañas. Sabes por que tantos castiñeiros? Sí, porque as castañas eran o que se consumía antes de que chegasen as Xa patatas. vexo que algo liches. Home, non ia ser ti soa. Pois ata mañá, vémonos no bus. E non chegues tarde como sempre. Que non, ata mañá. Mira, Brais, xa chegamos. Sí, xa vexo aquí agardando por nós. Veña, imos. Bo día, rapaces. Imos comezar a visita. Vide detrás de min e ireivos contando toda a historia deste pazo, que se considera o primeiro de Galicia. Non dubidedes en facerme todas as preguntas que teñades. Cando se construiu? Pois foi a final do século XV e a comezos do XVI, cando se construiu unha torre aquí neste lugar, que se pegaría a unha construcción anterior situada, posiblemente, onde hoxe está o xardín que logo poderedes visitar. E quen a mandou facer? Sábese que Afonso Gómez de Riobó Vilar de Francos, o vello, foi o primeiro construtor, pois foi o primeiro mandou facer a chamada, Casa do Allo, e despois a Torre Vella, a original do Pazo, a do norte. Foi deste xeito o primeiro señor da casa e Torre do Allo. É porque unha torre? Pois porque as torres tiñan unha misión defensiva. Ese aspecto podedelo apreciar nas ventas ateeiras e nos reforzos da porta do arco alintelado. Entón, por que
mediados do século XVI. Por último, na parroquia de San Martiño de Meanos, consérvase bastante bo estado o Pazo das Adreiras, que ten unha forma de L, conta con unha espectacular solaina e unha fermosa capela dedicada a Virxe do Rosario, con un retabliño do século XVIII. Pertenceu, entre outras liñaxes, aos Leis e a súa construción pode situarse no século XVII. Hai algún outro que se atope en malas condicións ou que teña desaparecido? Hai ou houve varios. Por exemplo, as desaparecidas Torres do Bueu e do Surribado, antiga fortaleza medieval de pequeno tamaño situada na parroquia de Gándara, nun lugar estratégico na beira do río do Sisto, do que só se conservan moi deteriorados os alicerces dunha das torres. Ten pertencido ao Sarmento ou aos Moscosos de Altamira. A Casa dos Lamas, as rentas da igrexa parroquial da que xa non se conserva nada. Estivo blasonada e foi o berce da liñaxe dos Lamas. Un deles, Álvaro Núñez de Lamas, mandou construir a igrexa de Zas polo ano 1540. O escudo de armas dos Lamas, unha torre ameada rodeada de dous cans, é o que a figura central do escudo de Zas, por ser a única familia fidalga netamente originaria e oriunda de Zas. Outro máis serían as torres do Couto do Muiño, relativamente ben conservadas ata a década dos 80 do século pasado. Acabou converténdose nunha corte de vacas moderna, coa cal desapareceron as formas pacegas. Ainda así, conserva en seu anterior un espectacular arco de grandes doelas abovedado de finais do século XV, comezos do XVI. Unha das súas familias propietarias foron os Ozores. Xerne, construída na segunda metade do século XVI e do seu pasado conserva ben pouco, aínda que destaca sobre as casas que rodean. Pertenceu aos Camaño, Riobó, Romero e Vilar de Francos. Hai outras casas brasonadas ou casas grandes sen chegar á categoría de paz? Si, hai varias tamén. Empezando, cerca da igrexa de Zas está a Casa da Torre dos Morís. Casa grande e alongada, que non ten outros signos exteriores de súa grandeza pasada, a non ser un espectacular escudo de armas, no que destacan, entre outros, os blasóns dos Lamas, dos Correa, dos Ozores. Está despois tamén o Pazo de Follente, que está na antigua parroquia de Follente, incorporada a de Miran. Trátase dunha casa grande que foi construída no soar do antigo Pazo. Conserva o escudo de armas dos Figueroa, dos Leis, o Camaño, entre outros. E foi importante porque ten moito que ver coa elaboración do mapa de Domingo Fontán. Quen foi Domingo Fontán e cal foi a súa relación con este Pazo de Follente? Domingo Fontán foi un catedrático de matemáticas da Universidade de Santiago, de ideoloxía liberal, que foi desposuído en 1823 da súa cátedra e perseguido polos absolutistas de Fernando VII. Refuxouse no Pazo de Follente, propiedade de Antonio Loriga, que era un correligionario liberal amigo seu. Empezou así, aquí, a cuarta etapa dos seus traballos de campo para a confección do seu mapa chamado Carta Geométrica do Reino de Galicia. Foi o 15 de decembro de 1823 e rematounos no 1834. Despois de recorrer a pé ou a cabalo toda Galicia. O mapa sería publicado en París no ano 1843. Foi o primeiro mapa que se fixo en España con criterios científicos e aínda hoxe asombra esa actitude da información facilitada, dada a tecnoloxía da súa época. Hoxe, unha placa conmemorativa ao seu carón rememora este feito. E de todos eles, cal é o máis coñecido e visitado? Con toda a seguridade, as Torres do Pois hai que destacar que o territorio onde está é a terra de Soneira. Dispón de boas terras de cultivo que proporcionaron aos fidalgos poder cobrar boas rendas co que mantén soster estes edificios e o seu modo de vida. Se alguén está interesado en ampliar esta información, pode consultar na rede Zas polo Muñudo, onde se fai un estudo pormenorizado de todas e cada unha das parroquias que conforman este concello, incluindo estes pazos, e que se pode descargar sen problema. Moitísimas grazas a Evaristo Domínguez por acompañarnos e por axudarnos a coñecer un pouco mellor a historia e o valor dos pazos de Romelle, As Cedreiras e Follente, no concello de Zas. Agardamos que esta charla servise tamén para despertar a curiosidade dos nosos ointes
e animalos a descubrir e coidar ao noso patrimonio. E xa imos chegando ao final do noso programa de hoxe en Ponte nas Ondas. Agardamos que disfrutarades tanto como a nós coñecendo un pouco máis do noso patrimonio, da nosa historia e das nosas tradicións. Queremos agradecer a participación de todos os compañeiros e compañeiras, dos actores e actrices, do noso convidado Evaristo Domínguez, de Ricardo Vigueret, do CFR e, por suposto, do grupo de gaitas de Adro, que nos acompañou ao longo do programa. E para despedirnos, deixámosvos coa forza da nosa música tradicional e con este percorrido por Zas entre pazos, gaitas e memoria. Agardamos que vos levárades unha pequena parte da nosa historia. Deixámosvos de novo con Laura, María, Alicia, Carmen, Lara, Constanza e Mateo, que van tocar a peza pasodoble de Carcacia. Moitas grazas e que teñades un bo día. Moito obrigado e bon día. Hola, moi boas. Oye, eu boto un forte, falta un forte aplauso para esta xente, Entendo de que ainda moi cedo, de que ainda estamos despertando moitos de vós, ainda que sí que é certo de que vou levantarse cedo hoxe para chegar aquí, a estar aquí nesta Casa da Cultura do Concello de Vimianzo. E, bueno, mentres esperamos que todo o mundo se prepare para unha segunda intervención, supoño que xa estará toda esa xente con ansias para participar neste segundo colexio que vai a participar aquí. Bueno, pois eu, entre tantos, vou vos recordar cal é a maneira de poder seguir todo isto, non? Que vos xa sabedes que unha xornada radiovisual interescolar Ponte nas Ondas, espero que hoxe pola noite non soñedes con Ponte nas Ondas, Ponte nas Ondas, Ponte nas Ondas, pero vamos a repetilo moitas, pero que moitas veces, non? Por tanto, se vos parece, logo desta actuación que tivemos agora do Instituto Maximino Romero de Lema de Baio de Zas, con este tema fantástico que era o patrimonio do Concello de Zas, coa entrevista de Evaristo Domínguez, e cas actuacións tamén musicais do grupo de gaitas de Adro, pois vamos a dar paso ao seguinte colexio. Vamos un poquinho adiantados ao tempo, por eso entendo de que o seguinte colexio aínda non anda por aquí a estas horas, que tería que estar listo para 45, seguindo a escaleta ao pé da letra, nunca mellor dito, son e 36, aínda quedan uns minutos, eu supoño que haberá material suficiente como para poder escoitar e ver polo streaming, mentras esperamos que nos visite tamén o CEIP Labarta Pose, con un tema saúde e deporte. Entrevistarán a Teresa Castro e tamén habrá unha actuación artística do alumnado de primeiro e segundo de Rosalía de Curros Enríquez. Por tanto, mentras esperamos, vamos a esperar a que todo se adecue, todo se prepare, que vayan recordándonos cales son
eses puntos de conexión para estar ao tanto de todo isto, poder seguilo de todos os lados, sabedes que é pois web bueno, eso é para mandar, se queredes mandar algunha historia, algún comentario, podedes facelo as mensaxes, parabéns, fotos, vídeos, o enderezo web@escolanasondas.com ou no Instagram @pontenasondas ou no Facebook ou en X, ou etcétera, xa sabedes, nas redes sociais que hai. Por tanto, quedamos, por tanto, á espera desa nova actuación, deste novo centro, que nos visitará en breve e que supoño que nos momentiños xa empezarán a pasar para este escenario da Casa da Cultura do Concello de Vimianzo. Adiante. Poden pasar agora xa? Pois veña, adiante. Sabedes que a xente incorpórase moi rápido, e moi cedo, e moi nova ao mundo da radio, Temos aquí alumnos de primeiro e segundo
O centro, con un novo proxecto, con un novo programa de radio, incluído nesta xornada radiovisual interescolar o 24 de abril do 2026. Temos xa connosco a estes rapaces que teñen todos unha cara de poderío magnífico, maravilloso, e seguro que o van a facer divinamente, xa veredes. É o turno do CIP Labarta Pose. O tema concreto, saúde e deporte. Entrevistarán a Teresa Castro e, bueno, son o alumnado de primeiro e segundo a Rosalía de Curros Enríquez. O centro, Labarta Pose, de Baio de Zas, con todos vós. Tomado por a orela, mirei na pasar, na frente unha estrela, no vi con cantar, e vina tan sola, na noite sen fin, que enardecei por a pobre da cola, eu que non teño quen rece por min. A musa dos povos que min pasareu, con esta dos lobos, con esta morreu. Os osos son dela que vades guardar, ai las que levan na frente unha estrela, ai las que levan no bico un cantar, ai las que levan na frente unha estrela, ai las que levan no bico un cantar. Teresa Castro Villaverde exerce como médica de atención primaria no Centro de Saúde de Vimianzo. É unha persoa moi implicada en que todos nós levemos unha vida saudable. Ten unha gran afición, que é o deporte. Bo día, Teresa. Cando eres pequena tamén querías ser médica? Bo día, estou moi emocionada de estar aquí e ese ruido que se sinteu de base non foron ningún destes rapaces nin rapazas que se portan xenial. Fun eu porque non puden evitar aplaudir a un coro tan estupendo. E si, desde moi pequeniña eu quería ser médica, polo que algunha de vos me contou fora, tamén hai algunha de vos que quere ser médica. Non sabía se o conseguiría, pero, bueno, pouquiño a pouco aquí estou. Cantos anos levas traballando de médica? Pois fíxate, si non me equivoco, porque eu non levo conta, pero si sei, cando empecéi, levo 32 anos xa. Posiblemente para vos son moitos, para min pasaron nun suspiro. Que foi o máis curioso que te pasou nunha consulta? O máis curioso que me pasou nunha consulta é que a xente poña nas miñas mans a súa saúde e aínda máis a saúde dos que queren, porque iso é máis importante que nada. Anécdotas hubo moitas, o que pasa que eu normalmente non me gusta falar do que pasa dentro de forma individual, porque nós debemos ter moito respeto polo que ali se fala. O que ali ocorre queda ali, para que a xente entre con moita tranquilidade e sepa que pode ocurrir calquer cousa que nunca o vamos a falar fora. Cal foi o caso máis complicado que tiveches que resolver? O caso máis complicado sempre é, mira, os médicos e as médicas, habitualmente, cando temos que dar unha mala noticia, acto seguido, intentamos explicarlle a xente cales son os seguintes pasos a dar para intentar que todo vaya mellor. Aqueles casos donde son tan difíciles e tan terribles, donde non podemos dar unha alternativa suficientemente boa, eses son os máis difíciles, porque para nós o máis difícil é cando hai sufrimento e non podemos alivialo. Sempre tamén os casos onde hai nenos e nenas implicados, porque tendes tantas cousas maravillosas aínda por facer, que é unha pena cando nós non podemos deixar que vos desenroledes de forma adecuada. Que nos dirías para animarnos a facer deporte? Perdóname que non che escoitei. Perdóname, é un problema que teño eu, que non escoitei. Que consellos nos darías para estar sans? Me decías se vos recomendaba facer deporte para estar san. É eso.
Mira, eu recomendo a todo mundo facer deporte ou cando menos exercicio físico, porque movernos sempre é bo. É bo para a nosa cabeza, é bo para o noso corpo e é bo para estar contentos. Entón, eu animo a todo mundo a que faga deporte. Por qué? Porque entre eso e comer de forma adecuada, eso axuda, é moito máis importante que ningún médico e que ningunha medicina para que estemos sans. E entonces, claro que vos animaría, pero non é só porque sea bo para o noso corpo, é porque é moi divertido. Canto tempo levas practicando atletismo? Pois mira, eu creo que correndo e xogando levo desde sempre. Do primeiro que aprendemos, seguro que todos vos e todas vos sabedes correr e saltar, que parte do atletismo. Outra das partes é lanzar. Seguro que todas vos sabedes lanzar obxetos. Eso é parte. Que ocorre? Que se considera deporte cando se empeza a competir. E eu a primeira competición que recordo, eu creo que tiña 12 anos. É a primeira que recordo. Igual competín algo antes, porque vos seguro que ides a deporte escolar e competides. E eu algunha vez teño ido ao colexio de Baio e teño competido con vos. E algunha vez de forma moi divertida e nos temos rido moito. Polo tanto, seguramente fun en algún momento cando era máis xoven, pero non o entendía como un deporte. Porque o deporte, en parte, divertirse, e o entendía como un xogo. Tes algún truco para non rendirte cando estás cansa? Hai un truco que funciona sempre, que é, cando estou cansa, vou un pouco máis a modo e penso en todo o positivo que teño se me sigo esforzando. Non é só no deporte, cando facemos cousas todos os días, seguro que vos no cole a veces vos cansades de aprender, ou seguro que vos cansades de facer cousas, ou vos levantades un pouco cansados. Pero se pensades en todo o que hai por diante o resto do día, dis, inda que este algo cansada, voume levantar. E hoxe, cando despertei, estaba un pouco cansa. E pensei, e se me quedo na cama? E dixen, se me quedo na cama non podo ir con estes chicos á radio. E entonces levanteime con moita alegría. Ese é o truco. Pensar en que se te sigues esforzando, todo o que podes ganar. Cantos premios gañaches no atletismo? A ver, no atletismo eu ganei moitos premios. Non quero dicilo así porque parece que sona petulante, pero que eu no atletismo non só gano cando subo a un podium, cando me dan unha medalla ou cando me dan unha copa gano, pero eu gano sempre, porque cando vou a unha carreira e me dan unha botella de agua e cortan o tráfico para que eu poda facer algo tan divertido como correr, gano. E cando eu salo a competir cos meus compañeiros e cas miñas compañeiras e salo a entrenar, gano. Porque me contan contos, porque nos reímos moito cando corremos, porque pasamos moi ben. Entonces, non só gana unha persona cando vai a unha carreira e lle dan un premio ou un trofeo, tamén gana o resto dos que van na carreira, porque a carreira fai o que chega de primeiro e o que chega de último. Cando vaiades unha carreira e non vos den medalla, non vos preocupedes, porque todos ganamos en saúde e o pasamos ben, entonces todos ganamos. Hai outra cousa importante. Cando nós facemos deporte, non só estamos mellorando o noso corpo, estamos facendo con outras persoas e mellora a nosa relacións sociais, que tamén é importante.
O que vos estades facendo hoxe é moi importante, porque me contou un paxariño que vindes aquí, estades vendo como funciona a radio. É importante porque vos relacionades e vedes cousas novas. Despois ides ir a unha excursión e ides a ver outras cousas, ides a ver teatro. Iso tamén é parte da nosa saúde, porque estimular a nosa cabeza tamén é parte da nosa saúde. E cando nos facemos deporte, non só ganamos porque o noso corpo funciona mellor, ganamos porque dormimos mellor. Vos sabedes que os nenos e as nenas que fan deporte son máis listos, teñen máis mellores resultados académicos. Entonces, é moi importante que fagades deporte, non só porque sea bo para o voso corpo, sino porque vai a conseguir que teñades millores notas, que durmades mellor, que teñades máis forza, que camiñedes mellor. Entonces, todas estas cousas son moi importantes para que vos sintades mellor. Entonces, esas personas que me dixeron por aí que querían ser médicas e en este momento eso implica moito esforzo e necesita que estudiades moito, o facer deporte, ainda que vos pareza que non, vai vos axudar a ser médicas. Que o que máis te gusta e o que menos te gusta da túa profesión? Ui, que difícil esa. Mira, da miña profesión me gusta casi todo, me gusta a relación cas persoas, pero sobre todo o que menos me gusta é ter pouco tempo para dedicarlo. Quero dicir, cando eu teño que atender a moitas persoas en pouco tempo, eso fai que eu apure demais, eso fai que non me pare todo o que debera, e iso a veces me fai sentir insegura. Outras cousas que non me gustan é que sempre me parece que teño que debería saber máis, que debería poder resolver máis cousas, pero a veces é tan difícil porque, claro, intento estudiar dun lado e se me olvida do outro e teño que volver a estudiar. Temos que estar estudiando continuamente. O que máis me gustan son as persoas. O que non me gusta é a falta de tempo. E a veces non me gusto moito eu, porque non fago as cousas tan ben como a xente se merece. É do atletismo? O que me gusta máis e o que me gusta menos? Do atletismo me gusta casi todo. Pasa allí como a miña profesión, pero casi o que menos me gusta son as lesións. Hai que saber que cando ti fas un deporte podes ter lesións. Lesións é que ti te lastimas por facer exercicio físico. Porque eu digo, intento decir sempre a verdade, porque ca mentira non chegamos a ningún lado. Entonces, é certo que a veces cando facemos deporte podemos lastimar o noso corpo, podemos facernos daño. Entonces, é moi importante que se estamos lastimados, fagamos caso do que nos din os profesionais sanitarios. Se hai que descansar, hai que parar. Se necesitas facer exercicios de outro tipo, tamén hai que evitalo. Entonces, o que menos me gustan son as lesións. E o que máis me gusta son os compañeiros, son as persoas que te relacionas, son que posiblemente polo deporte eu conocín xente que non conocería nunca se non fixera deporte. E despois son todas as cousas boas que me aporta. Me fai sentirme millor, me fai sentirme máis forte, me fai sentirme máis poderosa. Ás veces os conto que eu, en realidade, non quería ser corredora, eu quería ser saltadora. A mí me parecen maravillosos os saltadores, pegan 3 saltos e é como se voaran. Pegan un salto e van tan lonxe que é como se foran superhéroes e superheroínas. Pero que ocurre? Que eu teño as pernas cortas, eu son baixiña. E podía pasarme a vida pensando que triste que teño as pernas cortas e non podo saltar todo o que me gustaría, ou podía dedicarme a outra cousa. Entón, dediqueime, probei a ver como me salía o de correr, e non me salía tan mal. E entón, a veces o problema que temos co deporte é que pensamos no que non temos, no que non podemos conseguir. O que temos que pensar é o que podemos conseguir. Cando vos vou a veces a ver aos colexios e falo con vos de deporte, me decides, claro, é que aquí non hai pista de atletismo. Non, pero seguro que tendes outras instalacións ou tendes outras oportunidades, ou vivedes cerca do mar e podedes facer deportes acuáticos. O que temos que ver é todo que lo que podemos facer e que nos vai a mellorar, non o negativo. Moitas grazas, Teresa, por contestar as nosas preguntas e compartir con nós as túas experiencias. Moitísimas gracias a vos, porque non sabedes a alegría que me dá estar aquí. Me dá moitísima alegría ver que hai futuro, me dá moitísima alegría ver nenos e nenas con tanta curiosidade
e con tantas ganas de facer cousas, de saber de deporte, de saber de exercicio físico, de saber de estilos de vida saludable e de saber de saúde. E como non teño que decirlo tamén, moitas gracias ás vosas profesoras porque fan que este tipo de actividades con vos que eu creo que son tan interesantes. E moitísimas gracias á radio por darnos un espacio. Pois a este maravilloso programa de radio o único que hai que facer é felicitalos. Aquí hai talento, aquí hai futuro, afortunadamente. Gracias, Teresa, por cederte tan amablemente a este maravilloso programa. Foi un luxo poder escoitarche e saber dos teus logros deportivos, pero tamén persoais, que iso tamén é unha parte moi importante. E gracias a todas as mestras, obviamente, que están detrás de todos estes rapaces que teñen un poderío tremendo e que o fixeste de maravilla. Estamos co trafego de que entran uns, salen outros, non hai moita xente aquí na platea, pero iso non quita que os poucos que estemos vayamos a aplaudirlle moi fortemente. Un aplauso moi forte para todos eles. Quedamos á espera xa do próximo colexio. Por tanto, en breves vamos a facer unha desconexión mentre esperamos polo CEIP Vila de C, que van a falar sobre patrimonio natural e o cambio climático, ni máis ni menos. Falará Sara, mariscadora, a pé no Pindo. E tamén haberá unha actuación artística cunha canción popular galega. Isto será dentro dos momentiños. Voltamos agora. Rapazas,
sombrinha do navio. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a lá lindinha. Vai, marinheiro, vai, vai, que ela é tua, não é minha. Que ela é tua, não é minha. Que ela é tua, não é minha. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a lá lindinha. Marinheiro, vai à pesca da sardinha. Marinheiro, deixa a pesca, vai buscar a laurindinha. Marinheiro, vai à pesca da sardinha. Marinheiro, deixa a pesca, vai buscar a laurindinha. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha. Vai, marinheiro, vai, vai, que ela é tua, não é minha. Que ela é tua e não é minha. Que ela é tua e não é minha. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha. Os olhos da laurindinha estão enterrados na areia. Quem os for desenterrar tem 100 anos de cadeia. Os olhos da laurindinha estão enterrados na areia. Quem os for desenterrar tem 100 anos de cadeia. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha. Vai, marinheiro, vai, vai, que ela é tua, não é minha. Que ela é tua, não é minha. Que ela é tua, não é minha. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha. Ao correr do rio nascem violetas ao comprido. E da noite me disseram que não te casas comigo. Ao correr do rio nascem violetas ao comprido. E da noite me disseram que não te casas comigo. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha. Vai, marinheiro, vai, vai, que ela é tua, não é minha. Que ela é tua, não é minha. Que ela é tua, não é minha. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha. Eu casar contigo sim, agora ainda não. Amanhã por estas horas te darei um sim ou não. Eu casar contigo sim, agora ainda não. Amanhã por estas horas te darei um sim ou não. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha. Vai, marinheiro, vai, vai, que ela é tua e não é minha. Que ela é tua e não é minha. Que ela é tua e não é minha. Vai, marinheiro, vai, vai, vai buscar a laurindinha.
Hola a todo o mundo. Hoxe... Esperade. Nada, dixetes, vamos allá, ela arranca como me arrancas como hai que facer. Ela presento eu para máis soda ainda o conto. Continuamos nesta xornada radiovisual interescolar do 24 de abril, onde estamos participando en 10 ubicacións diferentes entre Galicia e Portugal, aquí pletiño tamén en Callón, estamos participando. Ola a todo o mundo. Hoxe, en Ponte nas Ondas, queremos falar de algo que nos preocupa, o noso planeta. Sabedes que a Terra está ponéndose malusiña? É verdade, o cambio climático non é de broma. As temperaturas soben, os glaciares derrétese e o mar está cambiando. E se o mar cambia, todo o que nos rodea tamén o fai. Por iso é tan importante coidar o noso patrimonio natural Galicia. É un paraíso verde e azul. Temos fragas, ríos limpos e unhas rías cheas de vida, que non hai en ningures. O patrimonio non son só os monumentos vellos. A natureza tamén é a nosa herdanza. É como un agasallo que nos deron os nosos avós e que nos temos que guardar para cando sexamos maiores. Se non coidamos o monte ou se tiramos plásticos á area, estamos perdendo a nosa historia e o noso futuro. O chan e cada gota que aforras conta. Por que non hai un planeta B? Este é o único que temos e a nosa misión protexelo. Grazas por escoitarnos. Quedade aí que hoxe o programa ven cargadiño de sorpresas. Seguimos aquí en directo. O venres pasado tivemos a sorte de participar nun obradoiro incrible. Si, aprendemos moitísimo sobre como se traballa na area. E para falarnos de todo iso temos connosco a Sara, que é mariscadora a pé. Benvida á radio, Sara. Bo día, moitas gracias por contar comigo nesta tertulia. Estou encantada de poder participar. Sara, no obradoiro ensináchesnos que o marisco non aparece así como así, que hai que coidalo moito. Como é o teu día a día cando baixas á praia co sacho e o caldeiro? Pois a ver, o meu día de traballo comeza sempre con unha incertidume de se atoparei un novo marisco, porque como ben sabedes, non está quieto, e temos que rebuscar e rebuscar por areal ata atopalo. É un pouco como xogar a búsqueda do tesouro. A verdade é que parece un traballo moi duro, pero tamén moi bonito, por estar fora e aire libre. Cal é a parte que máis che gusta de ser mariscadora? Pois, como ben acabas de decir, o que máis me gusta é poder traballar man a man ca natureza, pero tamén me gusta pola axuda que lle botamos. Sabedes por qué? Pois porque no noso día a día traballamos recollendo o lixo que atopamos ao mariscar, axudando así a disminuir este impacto tan negativo que atopamos na natureza. Recollemos e o depositamos nun lugar en concreto. Damos comunicación á Xunta e decimos máis ou menos a cantidade que atopamos. Desta forma, podemos axudar un pouquiño cada día a recoller o lixo. Antes de despedirnos, que consello nos darías aos nenos de terceiro para que axudemos a que a nosa ría siga viva e con moito marisco? Pois o que vos podo dicir a vos é que cuidedes o voso entorno, que vos ocupedes do voso lixo, e que cando estedes na natureza ou en calquer situación, recollades o voso lixo e o depositedes no contenedor adecuado. Con este pequeno xesto, axudaredes moito o noso planeta. Pois moitísimas grazas, Sara. Xa non volveremos a ver a praia do mesmo xeito despois de aprender tanto contigo. Un aplauso para Sara e nos seguimos con máis música. Moitas grazas.
Bueno, pois logo desta actuación express tan rápido, tan intensa, tan condensada toda, pídovos ese forte aplauso para todos estes rapaces e rapazas que o fixeron de maravilla. Recordade que seguimos na xornada radiovisual interescolar do 24 de abril, Ponte nas Ondas, e sabedes como podedes seguir todo isto, verdade? Podedes seguilo en www.pontenasondas.org ou www.escolanasondas.com. E se a maiores, ainda por riba, queredes mandar algunha opinión, algún comentario, algún parabén, algún aplauso, podedes facelo a web @escolanasondas.com ou no Instagram @pontenasondas, no Facebook, en X, e nas redes sociais que están habilitadas para todo isto. Por tanto, xa sin máis, vamos a dar paso ao seguinte colexio, logo de despedir a estes rapaces e estes rapaces que veñen de seguir máis lonxe do CEIP Vila de C. Graciñas, voltamos enseguida. Veña, quentando esas mans, outro forte aplauso para esta xente. Veña, xa podedes iso. Begoña Caamaño tamén fixo parte na súa obra e no seu traballo. Eu creo que Begoña sempre tivo moi claro que esa ponte con Portugal debía existir, reforzarse, afianzarse, etc. Fixo programas moi específicos tamén falando de Portugal na radio, pero despois coñecía moi ben toda a música de Portugal, o imaginario de toda a revolución dos carabés e todo o que iso supuxo para ela e para nós, quer decir que ela romantizou o tema da revolución dos cravos e cantaba grándola con máis paixón que ninguén, teatralizaba todo, era tremenda. Eu creo que poucas persoas coñecín que soubesen tanto de música de Portugal. Coñecía a música do Seca Afonso de Fausto, de toda a música lentexana que ela cantaba, o Rama, que linda Rama, e tantas músicas, non? E logo era reintegracionista, co cal tiña moi claro que o futuro da lingua e da nosa lingua pasaba por aí, pola abertura a Portugal e a lusofonía, non? Quer dizer, que cando digo Portugal, falo de todos os países da lusofonía. Sempre me apoiou moito nestes temas de Cantos na Maré e todas as cousas que eu emprendía con esta teima que eu teño cara a lusofonía e era, é por aí, claro, é por aí, xa,
abertura pasaba unha cousa estupenda, e é que tanto Portugal como Galicia estaban vivindo nun estado democrático despois de ter pasado efectivamente por dictaduras oprobiosas. Entón, digamos que creo que eso estableceu tamén un nexo, un lazo coa xente progresista, coa xente da cultura de Portugal, que un pouco se falaba na mesma onda, na mesma onda, efectivamente. Era un atractivo aínda maior, pero sempre tivemos en Vigo a paixón de cruzar pola ponte de Tui e de cando aínda había que levar pasaporte, era moi de familia ir a Portugal nunha fin de semana, e despois, cando xa foi máis fácil, pois iba a Portugal sempre que se podía. É dicir, Portugal foi como un desafogo cultural mesmo, non? Para a nosa xeración. Bueno, son máis bella que Begoña, pero bueno, para esa xeración, para a miña, para a seguinte. E estou segura de que Begoña estaba aí, segurísima. Pero ela tiña tamén o mundo da lusofonía. Brasil interesaballe moito, pero a lusofonía de África creo que lle interesaba moito máis, porque estaba tamén a cuestión racial. Iso para ela era super importante. Ela sempre se focalizaba nas cousas que requerían máis atención e máis compromiso. Entón, por exemplo, eso que, digamos, o español non tiña, esa mistura co povo angoleno, etcétera, etcétera, creo que ela lle atraía moitísimo. É certo. Visitou todos esos. Visitou, foi a Cabo Verde, a Angola, a Mozambique. Exacto. Pois eso tamén é lusofonía. Claro, claro. E incluso, non sei se vedes vos tamén, na súa escrita, na súa obra, esa idea da relectura do mito tamén entronca de alguma maneira coa literatura, coa tradición literaria portuguesa, que tantas veces revisita o mito, non? Non sei se vedes vos tamén. Morgan en Esmelle, Circe Pracer do Azul, ambas as dúas vincúlanse cos dous ciclos da literatura medieval galego-portuguesa, porque durante a Idade Media, incluso con mezzosidade moderna, Galicia e Portugal compartían un mesmo eixo cultural. Os dous ciclos, o ciclo artúrico, no que se desenvolve todas as lendas do rei Artur, do mago Merlín, onde aparece Xenebra, Morgana, etc., que tamén recupera Cunqueiro, xa na idade contemporánea, e na que ela se inspira para Morgana e Esmelle. Xoana Torres, o discurso de... Perdón. Nada, non. Gran achega. Por unha banda o ciclo artúrico, do que temos mostras recollidas na Biblioteca da Xuda en Lisboa e tal, e logo a outra o ciclo troiano, do que tamén temos mostras da literatura medieval galego-portuguesa e que desenvolve toda a literatura homérica e que ela tamén recupera. Ao final, aí hai unha referencia a unha literatura que temos en común, Galicia e Portugal, nesa enorme franxa da nosa historia onde culturalmente e identitariamente éramos un. A radio permite tender pontes a través das ondas, así o facemos en Ponte nas Ondas, creando unha ponte entre Galicia e Portugal. Do Minho ouvi cantar e sonhei contigo. Do outro lado da raia cruzamos, onde está nossa vala. Vou-me embora, vou-me para lá, bem longe de ser mais canto, viras e alalás. Que vivam por muitos anos as nossas 7 mulheres do Minho. Vivam as duas margens do rio. Vou-me embora, vou-me para lá, havemos de ser mais canto, viras e alalá. Ouvi ao longe milheiros de vozes, senti mais perto Galiza e Portugal. Passei a ponte e trouxe uma flor, do outro lado do Rio, meu amor. Ouvi ao longe milheiros de vozes, senti mais perto Galiza e Portugal. Passei a ponte e trouxe uma flor, do outro lado do Rio, meu amor. De Portugal me mandaron versos
Más allá da Carolina, ven un lagarto pintado. Cuando Carolina baila, oh lagarto da yo rabo. Baila Carolina, baile sí señor. Dime con qué bailache, baile con el amor. Baile con el amor, baile con el amor. Bailache Carolina, baile sí señor. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Vístese pola cabeza e vístese polos pés. Bailaches Carolina, bailei si señor. Dime con que bailaches, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches Carolina, bailei si señor. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo perdoa. Bailaches Carolina, bailei si señor. Dime con quen bailache, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches Carolina, bailei si señor. Con teu amor Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia e foi mala de baixar. Con teu amor Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia e foi mala de baixar. Con teu amor Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia e foi mala de baixar. Tamén fixo parte na súa obra e no seu traballo. Eu creo que Begoña sempre tivo moi claro que esa ponte con Portugal debía existir, reforzarse, afianzarse, etc. E fixo programas moi específicos tamén falando de Portugal na radio, pero despois coñecía moi ben toda a música de Portugal, o imaginario de toda a revolución dos carabés e todo o que iso supuxo para ela e para nós, quero dicir que ela romantizou o tema da revolución dos cravos e cantaba grándola con máis paixón que ninguén, teatralizaba todo, era tremenda. Eu creo que poucas persoas coñecín que soubesen tanto de música de Portugal. Coñecía a música do Seca Afonso de Fausto, de toda a música lentexana que ela cantaba, o Rama, que linda Rama, e tantas músicas, non? E logo era reintegracionista, co cal tiña moi claro que o futuro da lingua e da nosa lingua pasaba por aí, pola abertura a Portugal e a lusofonía, non? Quer dizer que, cando digo Portugal, falo de todos os países da lusofonía. Sempre me apoiou moito nestes temas de Cantos na Maré e todas as cousas que eu emprendía con esta teima que eu teño cara a lusofonía e era, é por aí, claro, é por aí, sabe? Naquela altura pasaba unha cousa estupenda e é que tanto Portugal como Galicia estaban vivindo nun estado democrático despois de ter pasado efectivamente por dictaduras
oprobiosas. Entón, digamos que creo que iso estableceu tamén un nexo, un lazo coa xente progresista, coa xente da cultura de Portugal, que un pouco se falaba na mesma onda. Claro, na mesma onda, efectivamente. Era un atractivo aínda maior, pero sempre tivemos en Vigo a paixón de cruzar pola ponte de Tui e de cando aínda había que levar pasaporte, era moi de familia ir a Portugal nunha fin de semana, e despois, cando xa foi máis fácil, pois iba a Portugal sempre que se podía. Portugal foi como un desafogo cultural mesmo, non? Para a nosa xeración. Bueno, son máis bella que Begoña, pero bueno, para esa xeración, para a miña, para a seguinte. E estou segura de que Begoña estaba aí, segurísima. Pero ela tiña tamén o mundo da lusofonía. Brasil interesaballe moito, pero a lusofonía de África creo que lle interesaba moito máis, porque estaba tamén a cuestión racial. E iso para ela era super importante. Ela sempre se focalizaba nas cousas que requerían máis atención e máis compromiso. E entón, por exemplo, eso que, digamos, o español non tiña, esa mistura co povo angoleno, etcétera, etcétera, creo que ela lle atraía muitísimo. É certo. Visitou todos esos. Foi a Cabo Verde, a Angola, a Mozambique. Exacto. Pois eso tamén é lusofonía. Claro, claro. E incluso, non sei se vedes vos tamén, na súa escrita, na súa obra, esa idea da relectura do mito tamén entronca de alguma maneira coa literatura, coa tradición literaria portuguesa que tantas veces revisita o mito, non? Non sei se vedes vos tamén. Morgan en Esmelle, Circe Pracer do Azul, ambas as dúas vincúlanse cos dous ciclos da literatura medieval galego-portuguesa, porque durante a Idade Media, incluso con comezos da Idade Moderna, Galicia e Portugal compartían un mesmo eixo cultural. Os dous ciclos, o ciclo artúrico, no que se desenvolve todas as lendas do rei Artur, do mago Merlín, onde aparece Xenebra, Morgana, etc., que tamén recupera Cunqueiro, xa na idade contemporánea, e na que ela se inspira para Morgana en Esmelle. Xoana Torres, o discurso de... Perdón. Nada, non. Gran achega. Por unha banda o ciclo artúrico, do que temos mostras recollidas na Biblioteca da Xuda en Lisboa e tal, e logo a outra o ciclo troiano, do que tamén temos mostras da literatura medieval galego-portuguesa e que desenvolve toda a literatura homérica e que ela tamén recupera. Ao final, aí hai unha referencia a unha literatura que temos en común, Galicia e Portugal, nesa enorme franxa da nosa historia onde culturalmente e identitariamente éramos un. Que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes, ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, onde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? Que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E eso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento, e era o contexto social, e era a realidade do barrio, e era a realidade da cidade de Vigo,
onde o alumnado pues, estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio pues, máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Non sei se que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento o levaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo a comigo. Tiñas a Maxi así? E ti quedaches moito con E aquí estamos de novo, con un novo programa de radio nesta xornada fermosísima cultural que relaciona a radio co visual e tamén coa escola. Na xornada radiovisual interescolar. Viñamos xa a escoitar na xornada de hoxe, comenzábamos con Maximino Romero de Lema de Baiozá, Vila de Cee, e agora toca o turno ao CEI Praia de Quenxe, que vai a falar da restauración do antigo muiño de Quenxe, e van a falar ca Asociación Saber e Sabor da Aldea. E tamén haberá interpretacións musicais dunha muiñeira polo alumnado. Xa, sin máis, comezamos con un forte aplauso para o CEI Praia de Quenxe. Máis forte, hombre, máis forte, que se vexa. Bos días a todos e a todas. Eu sou Cecilia e comigo están tamén Iago, Xoel e Denis. Somos o alumnado de 5º e 6º do CEI Praia de Quenxe, en Corcubión. Hoxe participamos no evento de radio Ponte nas Ondas. Este ano vimos acompañados pola Asociación de Veciños de Son Pedro de Redonda. No programa de hoxe imos falar dun proxecto moi especial, a recuperación do moinho de auga de Quenxe, que está preto do noso colexio. Entrevistaremos a Marisa, Fina, Manolo e David, membros da asociación. E tamén, xunto con nosos compañeros e compañeiras do colexio, entrevistaremos unha muiñeira. Eu son Denis. Vou a contarvos que é a Asociación de Veciños de San Pedro da Redonda. Esta é unha asociación que traballa para recuperar saberes tradicionais, sobre todo os relacionados coa agricultura e coa vida no campo. A asociación colabora con o noso colexio para que aprendamos como traballaban antes. Grazas a eles, coñecemos ferramentas, costumes e formas de vida tradicionais. Tamén participamos en actividades prácticas. E o que máis nos gusta facer
e actividades con xente fora do cole. Coñece mellor o pobo e pode axudar nos traballos que fan. Eu son Iago. O ano pasado fixemos actividades relacionadas coa recollida do millo. Trouxéronos millo ao colexio e vimos como se esfolla, debulla e moe. Allí coñecemos ferramentas tradicionais como a máquina de debullar ou o muiño manual. E probamos produtos tradicionalmente cociñados con alimentos do campo, como filloas, empanadas e xeados de leite de granxa moreira. Ademais, visitamos unha granxa. Chamounos moita atención o cuidado dos animais, vacas, cabras e porcos. Tamén a sembra e o cuidado dos cultivos. Eu son Xoel. Este ano estamos traballando nun novo proxecto. Trátase da recuperación do muiño de auga de Quenxe. Un muiño de auga utilizaba a forza da auga para moer o gran. Era moi importante para facer fariña. Nós queremos axudar a recuperalo e aprender como funcionaba. A continuación, doulle paso a Paula. Ela e outros compañeiros realizarán a entrevista á Asociación de Veciños de San Pedro de Redonda. Grazas, Xoel. Con nós están os membros da Asociación de San Pedro de Redonda. Fina, Marisa, Manolo e David. Moitas grazas por estar hoxe connosco na radio. A primeira pregunta vai para David. Podes dicirme aproximadamente cantos anos leva construído o muiño de Quenxe? Hola, bos días. Temos probas documentais escritas de que en 1753 este muiño xa estaba en funcionamento. Consideramos que se construíu uns anos antes, polo tanto estamos falando de casi 300 anos. Fina, o muiño tiña dono ou donos? Pois claro que tiña dono e dona, pois senón estarían aí feitos para poder moer o que había antes de que se comía nas súas casas. E algo tiña que haber, non? Eu son Helena. Alguén de vos utilizou este muiño cando funcionaba en algunha ocasión? Ola, pois sí, mira, eu son unha das que o utilicei e levaba o gran a moer ali. Levábase na cabeza ou ben en campo. Eu tuve a suerte de que na nosa casa había un cabalo e, bueno, pois íbamos aquelas horas que nos correspondía porque estábamos sujetos a que tiñamos que ir as horas que nos pertencían. Entonces, bueno, pois íbamos, poñíamolo gran dentro da moega e poñíamolo o muiño a funcionar. O primeiro que salía era o relón, que é o salvado. E a continuación estaba o óleo de millo, que era o máis finiño e era o que máis se utilizaba. Lóxicamente recollíamolo en distintos sacos. Un iba nun saco, o relón iba nun saco, porque ese era o que utilizábamos para os animais. E logo o óleo de millo era o que se utilizaba nas casas para as persoas. Ali facíamos comidas e facíamos empanadas, pan, broa, papas, que era a alimentación base dos de antes, que antes non había tanto produto como temos hoxe para alimentarnos. Bueno, eu me acordo, cando me casei, me fun para vivir ao Vilar de Corcubión, meus sogros tiñan unhas horas de muiño tamén para poder moer, e como daquela non había tantas cousas cando tiñas unha nena para darlle ni potitos ni nada, pois eu iba a xuntar con eles o óleo da fariña que xuntaban para facer as papas a miña María. E darles biberóns, claro. Era o único que había. Gracias. Cales son as partes dun muiño, David? O muiño ten dous niveis. No nivel inferior, que se chama inferno, está situado o rodicio, e no nivel superior, que se chama Tremiñano, están situadas as pedras. No inferno, o rodicio converte a forza da auga en movimento rotatorio. Este movimento transmítese á parte superior á pedra, facéndoa xirar.
Encima das pedras hai un tinglado de madeira con forma de pirámide invertida onde se deposita o gran. Ese gran vai caendo pouquiño a pouco entre as dúas pedras para ser moído. Eu son Zoe. Manolo, por que quicheches restauralo? Bos días a todos e a todas. Bueno, nós quixémolo restaurar para que os máis vellos, en especial os máis cativos, visen de como se alimentaban e de como vivían os seus maiores. Tamén para que se concienciaran de que os muiños influían moito na economía da comarca. Que parte foi ou é a máis complicada do proceso na túa opinión, Fina? máis complicado foi chegar ao muiño, porque cando pasábanos por ali, eso non era un muiño, eso era pois unha selva, a maleza que había que o comía todo, e entonces a asociación se puxo mans á obra para poder limpialo. Entonces empezouse a desbrozarlo, a limpiar as pedras, a poñerlle o tellado, e, por certo, que ayer mismo acabaron de poñerlle a tella, que quedou preciosa. Un saludo. Eu son Alex. Tedes pensado volver a poñer en marcha, Manolo? Sí, temos pensado seguir moendo con el a miúdo e que a súa fariña pois facer boroa, empanadas, en colaboración co colexio, evidentemente, e, de feito, xa hai millo esperando a ser moído nese moiño. Marisa, por que queredes ensinar isto ás novas xeracións? Bueno, pois mira, para que vexades os nenos de hoxe como se traballaba antes, como se facía antes e ver a diferencia que hai hoxe en día, que é moi diferente. O feito de ter un medio de molienda como eran os muiños, a alimentación que había antes é diferente a de hoxe. Antes solo a fariña era o potencial, o millo, o trigo, o centeo, eran os potenciales de alimentos que había na zona, porque non tiñamos outro medio de alimentación daquela. Entonces, para que vexades os de hoxe e os de antes a diferencia tan grande que había sobre a alimentación que tiñamos. Por último, Manolo, credes que se lle sacará utilidade real ou quedará como parte do patrimonio? A idea que temos é de sacarlle utilidade e a menudo pois, enseñarlle o seu funcionamento e enseguida aos nenos dos colexios. Nós estamos plantando unha semilla e esperemos que esa semilla xermine e vos, os cativos, mañán seredes homes e continuedes con esta labor. De cuidar o noso patrimonio. Aprendemos como vivían e traballaban as persoas antes e tamén a importancia de manter vivos estes saberes. Agora imos dar paso á última parte da nosa presentación. Queremos agradecer á Asociación de Veciños de San Pedro de Redonda a súa colaboración e que realicen todo este esforzo para organizar estas actividades que tanto nos gustan e tamén a todas as persoas que nos escoitan. Moitas grazas pola vosa atención e agora imos despedirnos cantando unha muiñeira, un canto tradicional galego no que gozaban as persoas que traballaban nos muiños. Ay,
pois hasta aquí o quedou de xi a intervención do CEIP Praia de Quenxe, de Corcubión. Xa lle deixes un aplauso, pero eu estou totalmente seguro que aínda sodes capaces de darlle un aínda máis forte. Graciñas. Listo, xa estamos fora. casar contigo sim, agora ainda não. Amanhã por estas horas te darei um sim ou não. Eu casar contigo sim, agora ainda não. Amanhã por estas
nestas horas te darei um sim ou não. Vai marinheiro, vai buscar a laurinha. Vai marinheiro, vai, que ela é tua e não é minha. Que ela é tua e não é minha. Que ela é tua e não é minha. Vai marinheiro, vai buscar a laurinha. Meninas, vamos ouvir, ai que ouvir é coisa boa. Meninas, vamos ouvir, ai que ouvir é coisa boa. Eu já vi dançar ouvir, ai as meninas de Lisboa. Eu já vi dançar ouvir, ai as meninas de Lisboa. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Meninas, vamos ouvir, ai que ouvir é coisa linda. Meninas, vamos ouvir, ai que ouvir é coisa linda. Que eu já vi dançar ouvir, ai as meninas de Coimbra. Que eu já vi dançar ouvir, ai as meninas de Coimbra. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Meninas, vamos ao vira, ai que o vira é coisa gira. Meninas, vamos ao vira, ai que o vira é coisa gira. Eu já vi dançar o vira, ai as meninas de Tavira. Eu já vi dançar o vira, ai as meninas de Tavira. Ai vira que vira e torna a virar, que as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, que as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Minha
toxo verde. A raíz do toxo verde é moi mala de arrancare. Os amoriños primeiro e os amoriños primeiros son moi malos de olvidare. E os amoriños primeiro e os amoriños primeiros son moi malos de olvidare. Ai la la, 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 ai la. A rapaza caladiña, a rapaza caladiña que non di mal a ninguén. Canto máis bexiño mira, canto máis bexiño mira, cantos máis amores teñe. Canto máis bexiño mira, canto máis bexiño mira, cantos máis amores teñe. Ai la la, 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 ai la. Unha vella dixe a outra, unha vella dixe a outra, cola pura, cola porta. Ti goberna a túa vida, ti goberna a túa vida, que a miña nada te importa. Ti goberna a túa vida, ti goberna a túa vida, que a miña nada te importa. Ai la la, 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 ai la. Pola miña porta pasa, pola miña porta pasa un regueiro de auga fría. Cando quixe non quixeches, cando quixe non quixeches, e ahora que queres non quero. Has pasar a vida triste, has pasar a vida triste, que te vale de xalego. Has pasar a vida triste, has pasar a vida triste, que te vale de xalego. Ai la la, ai la la, ai la la, ai la la, ai la la. Miña nai é máis la túa, miña nai é máis la túa, que da noite iba berrando. Por culpa dunha galiña, por culpa dunha galiña, que ten amores con algo. Por culpa dunha galiña, por culpa dunha galiña, que ten amores con algo. Ai la la, ai la la, ai la la, ai la la, ai la la. Sei do niño dun carrito, sei do niño dun carrito, na cabeza dun recolo. Deron as botas con él, deron as botas con él, llevaron cañas de todo. Deron as botas con él, deron as botas con él, llevaron cañas de todo. Ai la la, ai la la, ai la la, ai la la, a raíz do toxo verde, a raíz do toxo verde é moi mala de arrancare. Vitiños que dormen fora, corococó, caracacá.
Hola, aquí estamos de novo, continuamos con esta sesión maratoniana de radio visual interescolar. Estamos nunha fase de un novo colexio, chegan desde Fisterra, concretamente do CPR Nosa Señora do Carme de Fisterra, van falar con mulleres que deixan pegada. Concretamente van falar con Carmucha, con unha experiencia de toda unha vida relacionada co mundo do traballo, do esforzo, do sacrificio, e sendo de Fisterra, co mar e co peixe, inevitablemente. E como muller, tamén, como nada. E como aboa. É como aboa. Non, vamos a facer máis maior, vamos a facer máis maior a Carmucha agora mesmo. E nada, eu pido-vos un forte aplauso para o Colexio Nosa Señora do Carme de Fisterra. Somos alumnado de sexto de primaria do Colexio Nosa Señora del Carmen e a nosa emisora Ondas Fisterrás participa no encontro radiovisual de Ponte nas Ondas e hoxe traémosvos un programa moi especial, Mulleres que deixan pegado. Na aula do noso cole estivemos investigando sobre as mulleres máis importantes das nosas familias e descubrimos historias maravillosas que queremos compartir con todos vos. A primeira historia vai contala Eduardo e Valentina. É sobre a vida da súa bisavoa Manuela. Adiante. Hai moitas persoas importantes na nosa familia, sobre todo mulleres, mas hoxe imos falar de Mamá Lela. Mamá Lela chámase, e digo chámase porque para nós segue estando moi presente, Manuela Liñeiro Marcote. Ela é a nosa bisaboa, e naceu en San Martiño en 1923. Era filla de Alejandrina e Manuel, que emigrou a Argentina e dende o momento que subiu ao barco non se soubo nada máis del. Como a tantas viúvas de vivos, como diría Rosalía de Castro, Alejandrina quedouse a cargo de 3 fillos, entre eles Mamá Lela, pensando todos os días da súa vida se o seu marido morrería no océano que separa Argentina e Galicia ou esqueceríase dela se formaría outra familia ali. No medio desta loita persoal chegou a Guerra Civil Española, empeorando as cousas. Tiveron que loitar moito para seguir adiante. Entre moitas cousas, abriron unha taberna nunha humilde casiña prestada, onde facían unha que outra peseta. Tamén traballaban nas terras de outra xente, a cambio dun xornal, que era a súa comida do día. Estes tempos foron difíciles para todos, pero conseguiron sair adiante. Na súa xuventude, namorouse dun rapaz, mas tristemente non saiu ben a historia, xa que a nai do namorado era unha entrometida e quería controlar a relación, pero Mamá Lela, con todo o seu carácter, preferiu estar sola que mal acompañada. Seguindo coa súa vida, estaba traballando vendendo peixe e ia todos os días a un bar a vendelo. Aí coñeceu un rapaz do que se enamorou e tivo unha filla con el, a miña avoa. Mas aí chegou outro momento difícil, pois este home estaba casado. Neses tempos iso estaba moi mal visto, como un pecado. Entón, Mamá Lela tomou a decisión de viaxar a Londres, deixando a súa filla coa súa nai. Ir a Londres foi descubrir un novo mundo, pois significaba sair dun pobo galego en posguerra e toparse cunha cidade anos luz do que ela coñecía. Outro idioma, trens, fábricas, mulleres fumando, daba ata medo. Alí conseguiu un traballo nunha residencia e estivo ali moitos anos, enviando cada mes o cheque do seu salario e mandando cartas e fotos mentres choraba na distancia por non ver a súa filla. Cando regresou, fixo a súa casiña e cuidou da súa nai, agradecéndolle por cuidar da súa filla por tanto tempo. Tristemente, Mamá Lela faleceu en 2005, aos 82 anos de idade. En resumo, Mamá Lela foi valente, loitadora, sacrificada, incansable, indomable e, sobre todo, cariñosa cos seus. Hai unha canción de Dulce Pontes titulada Lela, que nos recorda a nosa Mamá Lela.
O certo é que é unha historia emotiva, moi emotiva e interesante. Grazas por compartilo. Coñeceremos a continuación outra historia chea de traballo e bondade, a da muller máis importante, a familia e nosa compañeira, Adelo. Recollías os soños que a guerra rompeu sen parar. Cosías nas noites escuras, criabas fillos en pan, facías lume. O día 3 de febreiro de 1918 naceu María Adelaida Santa María Rodríguez, que é a avoa paterna da miña nai. Cando tiña 10 anos faleceu a súa nai e quedou a cargo da súa avoa. O seu pai emigrou a Brasil e cando regresou abriu unha taberna. Daí ven o nome familiar a taberneira. Pasaron os anos, María casouse. Tivo 6 fillos e 3 faleceron de bebés. Traballou de agricultora no seu propio horto, tamén en hortos alleos. Chamábase Ir ao xornal. Tamén, naquela época, cando meu avó era pequeno, ían a Lar as Artes, que consistía nunhas 3 embarcacións que tiraban as redes ao mar, e a xente, dende a praia, tiraban cara arriba ata que as redes tocaban terra. María tuvo unha enfermidade na perna, pero seguiu traballando, porque tiña 3 fillos. Tamén foi matrona no lugar, porque antes non había hospitais cerca. Ela axudaba nos partos. Cando foi avoa, criou os netos como fillos. Incluso os seus netos chamábanlle Mamá María. Estivo sempre para axudar a todos. María faleceu o 21 de setembro de 2005. Para rematar esta parte, o noso compañeiro Fili contáranos agora unha historia moi diferente ás anteriores. Fixeches da túa fariña trincheira contra o olor tamén. A pegada das nosas mulleres vai marcando camiño noche. Ola, hoxe vou vos falar da muller máis importante de toda a miña familia, a miña bisavoa María Matiasic. María naceu o 4 de febreiro de 1923 en Jablonec, Polonia. Durante a Segunda Guerra Mundial, María escondeu a unha familia xudea de 8 persoas. E fíxoo porque Eva, a súa mellor amiga, formaba parte dela. Fixéronse mellores amigas porque as dúas traballaban nunha vidrería. Jorge era o marido de Eva, tamén era bastante bo amigo de María. Os nazis pillaron a un dos seus fillas mirando pola fiestra e decatáronse de que era xudeo e levárono. Cando rematou a guerra, Eva e a súa familia escaparon a Estados Unidos, pero María non puido facelo porque Rusia invadiu Polonia. Eva e María mandábanse cartas que tardaban meses en chegar e María explicoulle a Eva que non podía ir a Estados Unidos porque Polonia nese tempo era comunista e non podía sair. Pero Eva chegou a Polonia antes que a carta a Estados Unidos, que quedou retenida e nunca puido sair de Polonia, xa que Eva faleceu por intentar sair. María faleceu o 23 de setembro de 2020. Moitas grazas a vos e as vosas familias por compartir a historia as súas vidas. Con este proxecto quixemos dar voz ás mulleres que non saen nos libros de texto, pero que comparten a historia as nosas vidas. A todas elas queremos dicirlles Grazas por ensinarnos a ser valientes. Quedou o silencio cando el marchou cara ao mar. Ti recollías os soños que a guerra... Bo día. Hoxe temos con nós unha convidada moi especial, Carmen Ovelleiro, empresaria e xerente dunha distribuidora de peixes e mariscos de Fisterra. Pero hoxe non está aquí polos seus méritos persoais, senón por ser a nora de Celia Rivas, unha muller pioneira que fixo historia. Moitas gracias por estar aquí connosco. Gracias a vos por chamarme para compartir este proxecto. Sabemos que Celia Rivas foi a primeira muller conductora de camión en España. Que foi o que lle pasou para querer sacar o carné de camión? Pois circunstancias da vida e do momento. Seu pai era mecánico, fixo un coche vello, fixo unha camioneta pequena e dedicáronse ao porte, empezaron levando mercancías agrarias hasta a Coruña
e logo dedicaronse ao transporte do peixe. E eran elas, eran catro mulleres, 4 irmáns. O seu irmán estaba en América, que había ido con seu pai a Cuba, e logo trasladáronse a Estados Unidos, e ali quedou. Entonces eran 4 mulleres, e cando empezaron co transporte do peixe, pois tiñan un chofer que levaba, que conducía, pero de regreso traían mercancías da Coruña para Fisterra, pasando polos povos de Carballo, Vimianzo, e entonces decidiron facer ou comprar unha camioneta máis grande, porque xa se lles quedaba pequena. Entonces seu pai dixo: eu estuve en América e ali conducen as mulleres, e María, ti que eres a máis bella, podías sacar o carné de conducir e conducir ti. Ai, como me di eso? Como vai conducir unha muller? Madre mía, eu non teño valor para eso. Entón, Celia, que estaba escuitando, que era a cuarta, entonces dixo, pois, podo conducir eu? Eu sí que me atrevo a conducir. E seu pai dixo, bueno, pois moi ben, pois adiante. E así foi como ela se preparou. Cando fui a sacar o carné, pois presentouse no lugar do examen, sentouse no camión, e cando chegou o enxeñeiro, dixo, señorita, faga o favor, baixe do coche. E ela baixou. Cando volviu outra vez o enxeñeiro, dixo, a ver, que pase o que teña que examinarse. E entonces volviu a subir ela. E dixo, pero bueno, isto é unha broma ou que pasa? Como vai a ser unha mullera que se vai a examinar? Pois sí, entonces o axudante do enxeñero acercouse a él, non sei que lle dixo, bueno, pois suba, pois se vai a examinarse, prenda o coche e vamos. E así foi, encendiu o coche, fixeron as maniobras pertinentes que fan para examinarse, recorreron a zona destinada e cando volveron fixo a aparcar nas beiras das carreteras e ela fixo todo perfectamente. Cando volveron, dixo, está usted aprobada. E meus parabéns, que quen lle dera a algúns homes facelo tamén como o fixestes ti. E así foi como para ela foi un orgullo e unha satisfacción haber podido sacar o carné de conducir e xa empezou a conducir. Cando chegou a casa, xa os seguintes viaxes xa os facía ela. E así foi como se convertiu na primeira condutora de camións de España. Logo, máis tarde, despois de facer moitos viaxes e moitos cambios de camión, pois xa estaba reconocida como unha condutora excelente. E así foi como despois, máis tarde, o Servicio Galego de Igualdade creou o proxecto Pioneiras, a vicepresidencia de Igualdade e Bienestar da Xunta de Galicia, e ela foi unha das primeiras que nombraron como pioneiras, como condutora de camións. E así foi como empezou a súa historia. Tivo Celia que enfrontarse a moitas dificultades polo feito de ser muller? E tanto que se encontrou con dificultades. A primeira xa foi cando quixo sacar o carné. E logo, despois, bueno, pues era sorprendente ver unha muller conducindo un camión fai 90 anos. Todo o mundo se sorprendía, non confiaban en ela, porque lle parecía que non iba a poder conducir como un home,
os homes casi se rían dela, a donde vai esa, pero esa a donde vai, pero ela sempre tuvo a vontade e o orgullo de ser tan boa condutora como calquera deles ou millor. E entonces así seguiron nos seus negocios. A ela sempre acompañaba a súa irmán María, que era maior e non a quería deixar sola, porque ela tiña solo 19 anos. Entonces iban as dúas, xa non levaban condutor e empezaron a transportar peixe para Vigo, para Coruña, facían de volta, de regreso, traían portes de mercancías, ben compradas por elas para vendelas polo camiño, ou ben que ya se encargaban os almacéns de Coruña, ou ao revés, levaban o peixe dos barcos de Fisterra, a veces compraban elas, levaban a Coruña e a Vigo, e así facían negocio para poder pagar o camión novo que habían comprado. Pero eso, as dificultades tuveron sempre encontros machistas, porque claro, cada vez que vían unha muller, pero como é posible unha muller conducindo un camión, madre mía. E eso foi o que lle dificultou a veces, pero ela sempre estuvo ao frente, nunca tuvo medo para nada, era moi emprendedora e nunca tuvo medo a que ningún home lle tuvera que decir algo. Despois, ao final, pois xa todos eran compañeiros dela e entonces non hubo nunca máis problema. Hai algunha anécdota ou historia especial que lembres dela e que che gustaría compartir? Historias e lendas teñen tantas, pero bueno, eu penso que cando despois de recorrer moitos kilómetros co camión que compraran, decidiron comprar un ómnibus. E entonces compraron un ómnibus que levaba viaxeiros e mercancía. Estaba pintado de rosa e verde. Un ómnibus moi bonitos. Para ela decía que era como o seu mozo. A él contáballe todas as súas penas, as súas alegrías, repasaba e miraba sempre antes de salir de viaxe, e así estuveron un tempo cargando mercancías. Incluso tuveron unha época en que levaban mercancía de cuarzo desde a central de carburos metálicos de C para Coruña e bueno, estaban todas orgullosas. Xa logo iban viaxeiros, xa non lle preocupaba que xa non tiñan medo con elas, pero claro, estallou a guerra. E aí ven o problema. Empezaron a querer requisar os vehículos, moitos dos que tiñan camións gardaban nos garaxes e sacaban as rodas para que non nos requisaran, pero elas sempre se enfrentaron e seguiron traballando porque tiñan que pagar o ómnibus que habían comprado. E ese foi cando chegou o momento que as souperon que tiñan un ómnibus e viñeron os militares e dixeron, nada, isto queda requisado e hai que ir ao fronte, hai que levar soldados que veñen de África para Mérida. E dixo, ai, Dios mío, como vai a ser eso? Bueno, pois non vos queda máis remedio. Entonces xa saliron de Fisterra cargadas con soldados das aldeas e con mercancía que habían requisado a todos os que tiñan mercadoría de campo, galiñas, bueno, todos os produtos que levaban para os militares. E entonces chegaron a Coruña e, claro, só deixaban ir a ela, non deixaban ir a súa irmán María, que era a que acompañaba sempre, pero María loitou, buscou medios para que puderan deixala ir, e ao final dixe, bueno, pois idevos,
en este momento non ides a ir, eso que xa estaban no cuarto lugar do convoi para salir, e ao final deixaronas volver a casa. E, bueno, seguiron traballando cas súas mercancías, pero ao final non lles quedou máis remedio que decomisarlle o vehículo ou ónibus para ir á guerra. E, claro, de principio deixaron ir cos militares, pero estropearonllo todo, tuveron que metelo nun taller, e entonces resulta que cando foron a buscalo para ter que ir definitivamente, xa non estaba en verde rosa, estaba xa camuflado. E así foi como foron á guerra. Non lle quedou máis remedio, iban hasta Grado, tocoulles a zona de Asturias, e en Grado era onde estaban as forzas nacionais que iban a liberar a Oviedo. E así fixeron 21 viaxes. Moitísimas grazas por compartir connosco a historia dunha muller fisterrá tan importante. Foi un placer terte aquí. Que rápido, tiña moitas cousas máis que contar, e que moitas máis, eso, e gracias a vos, porque sempre para min é un placer falar da miña sogra, que para min foi como a miña nai, e que aquí xen tanto, que todos lle chamamos Mama Celia, que sigue na historia para sempre. Para rematar, escoitaremos unha peza musical que interpreta o noso compañeiro Kevin. Ese forte aplauso para o colexio Nosa Señora do Carme de Fisterra. Estaríamos escoitando a Camucho Velleiro horas e horas e horas, porque ten unhas historias maravillosas e, ademais, honra, poñer en valor a súa sogra, a Celia Rivas, con todo o que fixo, o que significou para Fisterra. Historias maravillosas que o tempo, obviamente, nos limita e non podemos estar seguido. Por tanto, estamos ahora mismo no ecuador do programa. Estamos, xa participaron 5 colexios, quedan outros 5. Rapidamente xa vamos a dar paso ao CEIP dos Muiños, que nos ven falar tamén de outro persoeiro histórico da Costa da Morte, que é o fotógrafo Ramón Camaño Bentín. Que non saibades de Ramón Camaño, tedes moitas historias que descubrir aínda. Eso contaránoslo eles agora mesmo nun minutiño. Un forte aplauso para eles. Pero máis forte, home, que son compañeros. Ai, hombre, aí, así. E continuamos. Veña, alá. Mira que xula está xula, xula que pasou da raia. Mira que xula está xula, xula
Xula que pasou da raia, non a cruzou nunha mula, chegou por boca da xente do lugar de Miragaia. Bailas que son coa forza de Sansón, pero león, de Sansón, pero león. Mira que xula está xula, que pasou da raia seca. Mira que xula está xula, que pasou da raia seca. E veu de bella gaiteira pola beira da ribeira do país do amigo seca. Bailas que son coa forza de Sansón, de Sansón, pero león, de Sansón, Mira que chula está xula, xula da beira do Miño. Mira que chula está xula, xula da beira do Miño. Vemos pulos desta roda, calcoto se move os brazos, non te movas pase niño. bailas que son coa forza de Sansón, de Sansón, pero león, de Sansón. Mira que xula está xula, xula de pasar das raias. Mira que xula está xula, xula de pasar das raias. De restar e de fronteiras, canta coa xente estouleiras, canta vayas onde vayas. Bailas que son coa forza de Sansón, de Sansón, pero león, de Mira que xula está xula, xula que pasou da raia. Mira que xula está xula, xula que pasou da raia. Non a cruzou nunha mula, chegou por boca da xente do lugar de Miragaia. Bailas que son coa forza de Sansón, de Sansón, pero león, de Sansón, pero león. Mira que xula está xula, que pasou da raia seca. Mira que xula está xula, que pasou da raia seca. E veu de bella gaiteira pola beira da ribeira do país do amigo seca. Bailas que son coa forza de Sansón, de Sansón, pero león, de Sansón, pero león.
segundinho, caigo eu a presentarvos antes. Non te preocupes. Bueno, continuamos con estas xornadas radiovisual interescolar que se está celebrando en este mismo instante, aquí concretamente na Casa da Cultura do Concello de Vimianzo, na Costa da Morte tamén en Callón, se está celebrando tamén como outro dos centros, dos 10 que se están celebrando e incluso en Portugal. Por tanto, continuamos coa xornada cun novo colexio que ven desde os Muños de Muxía, a pesar de que o colexio ainda se chama os Muiños. Houve un cambio aí de toponimia, fai nada, e a ver cando chega o colexio tamén se chega. Por tanto, xa tedes que recibir con un forte aplauso aos rapaces do colexio do CEIP dos Muiños que veñen a falar de Ramón Camaño Bentín, vida e legado do fotógrafo muxián, e van a entrevistar un percebeiro, persoa que fai do seu traballo heroicidade. Pensade que para ser percebeiro e percebeira hai que ter unha gran forma física, unha gran forma mental e hai que facer un traballo de risco para que outra xente disfrute dos percebes. E facémolo co alumnado de terceiro que tamén interpretará unha canción. Por tanto, agora sí, recibimos con un forte aplauso ao CEIP dos Muiños. Bos días a todos e todos. Somos o alumnado de sexto de Educación Primaria do CEIP dos Muiños de Muxía. Estamos moi felices de participar en Ponte nas Ondas desde o Auditorio de Vimianzo. Queremos agradecer á organización esta oportunidade para compartir cultura, tradición e identidade galega. Un saúdo para o público que nos acompaña aquí. E tamén para que nos escoita desde casas, coches, escolas ou desde calquera lugar a través das ondas. Grazas por estar aí. Somos alumnado dun colexio pequeno, mariñeiro e moi unido ao seu entorno. Muxía é mar, vento, pedra e tradición. Aquí aprendemos que a cultura tamén vive nas historias das persoas maiores, nos oficios e nos recordos. E precisamente hoxe queremos falar dunha persoa que dedicou toda a súa vida a guardar eses recordos para sempre. O fotógrafo que guardou a memoria de Muxía. Ramón Camaño Bentín. Ramón Camaño Bentín naceu en Muxía no ano 1908. Era fillo único e, cando era moi pequeno, o seu pai tivo que emigrar a Cuba. Como estás? E a México, algo moi común naquela época. Desde neno xa era curioso e moi creativo. Con só 8 anos organizaba sesións de cine para a xente do pobo usando un proxector que lle enviara o seu pai desde América. A entrada pagábase con alfileres, que despois el vendía as palilleiras. Xa daquela demostraba que tiña un espírito emprendedor. Aos 16 anos mercou cos seus propios aforros a súa primeira cámara fotográfica. A partir dese momento, a súa vida cambiou para sempre. En 1924, coñece a fotógrafa estadounidense Ruth Matilda Anderson, que estaba viaxando por Galiza estudando costumes e tradicións. Ese encontro marcou o inicio da súa vocación fotográfica. Pouco despois comezou a fotografar todo o que vía, mariñeiros, labregos, festas, romarías e a vida diaria da Costa da Morte. El dicía que facía fotos porque quería deixar recordos do mundo que o rodeaba. Entre 1929 e 1931 foi a Santiago de Compostela para aprender co fotógrafo Casado, un dos grandes mestres da fotografía galega. Alí aprendeu técnicas novas, revelar negativos, colorear fotografías a man e mellorar a iluminación. Pero nunca deixou de ser un fotógrafo autodidacta que aprendía experimentando e observando. Ramón Camaño non só era fotógrafo, tamén levaba o cine ás vilas da Costa da Morte. Convertía garaxes, almacéns ou mesmo prazas ao aire libre en auténticos cines improvisados. Para moita xente era a primeira vez que vía unha película, así que tamén foi un pioneiro do entretemento e da cultura popular na comarca.
Durante a Guerra Civil foi mobilizado e levou consigo a cámara, coa que chegou a fotografar escenas do fronte de Aragón. Despois da guerra, instalouse en Cee e máis tarde en Corcubión, onde abriu un estudo fotográfico, aínda que nunca deixou de volver a Muxía. Ramón Camaño converteuse no gran retratista da Costa da Morte. Fotografaba bodas, festas, romarías, traballos do mar, procesións e mesmo velatorios. Moitas familias facían fotos con el para envialas aos parentes emigrados en América. Por iso dicimos que non fotografaba só persoas, fotografaba emocións, despedidas e reencontros. Dicían que levaba a cámara sempre enriba, mesmo xa de maior estando xubilado. Tiña unha memoria incrible. Podía mirar un negativo e lembrar o nome da persoa fotografada e de que casa era. Tamén fixo as primeiras postais de Muxía e Corcubión, que coloreaba a man unha a unha. E sabía facer soar a pedra de Abalar el só, algo que nin grupos enteiros conseguían. Ao longo da súa vida chegou a reunir máis de 50.000 imaxes da Costa da Morte. O seu arquivo é como unha enciclopedia visual do século XX. Vemos como se traballaba, como se vestía xente e como era a vida antes. Non só é arte, é historia, memoria e identidade. Moitos investigadores, exposicións e estudos utilizan hoxe as súas fotografías porque permiten comprender como era a Galicia rural. O máis importante é que ese legado segue ligado ao lugar onde naceu. Porque as fotos non son só imaxes, son historias das nosas familias, dos nosos avós e das nosas aboas. Este arquivo fotográfico é a memoria do noso pobo. Un gran legado que forma parte da nosa identidade. Nas fotografías de Ramón Camaño vemos moitas veces o mar bravo da Costa da Morte. E homes e mulleres traballando nas rochas, loitando contra as ondas. Entre eles aparece un dos oficios máis duros e admirados da nosa terra. E hoxe temos connosco a unha persoa que continúa esa tradición mariñeira, un percebeiro de Muxía, Antonio Aza Amigo, máis coñecido como Toñico. Bo día, benvido e moitas grazas por acompañarnos hoxe. En Muxía, o oficio de percebeiro é unha tradición que pasa moitas veces de xeración en xeración dentro das familias mariñeiras. É un traballo que require aprender moito observando o mar e as persoas con máis experiencia. Como comezaches ti neste oficio e quen che ensinou a traballar recollendo percebe? Bos días. Pois eu neste oficio empecei de pequeniño porque na miña casa sempre hubo percebeiros. Meu abuelo era percebeiro, meus tíos, meu pai, ora tamén é meu irmán. Entonces empecei sempre de pequeno a ver os percebes na miña casa, escoitar falar de como se collían, de ir ver moitas veces como se collían. Eu dende pequeno xa escapaba da casa para ir collelos á punta da barca, entonces sempre me gustou recoller o percebe e ensinar casi que non me ensinou nadie. Eu sempre me iba fixando na xente maior como facía, entón, pois, así fun aprendendo pouquiño a pouco, fixándome na xente, nos que eu creía que eran os mellores, pois fixándome neles fun aprendendo e cheguei a levar ahora 30 anos de percebeiro. Todos sabemos que recoller percebes non é nada fácil. Os percebeiros traballades nas rochas, moi preto do mar, e moitas veces con ondas fortes e vento. Cal dirías que é o momento máis peligroso do teu traballo? E que precaucións tomas para evitar accidentes? Pois o momento máis perigoso é dende o minuto 1, porque según empezas a baixar polas rochas, hai algas que xa podes esvarar, entón, pois, desde o minuto 1 hasta que rematas, pero claro, cando xa levas 1 hora e media traballando,
Os momentos finales, pois, tamén son máis perigosos, porque ti xa estás un pouco máis cansado, entonces, pois, a marea o mellor xa pode empezar a vir para arriba, entonces son os momentos máis perigosos. Que precaucións tomo? Pois levar sempre o traxe de neopreno, un chaleco, ter sempre o oído e a vista cara ao mar. Nunca lle podes dar a espalda ao mar. Sempre tens que velo de frente. O mar da Costa da Morte pode cambiar moito dun día para outro. O estado do mar, o vento ou a marea poden facer que un día sexa bo para traballar ou que sexa mellor quedar en terra. De que factores depende que poidas sair a coller percebes nun día determinado? O máis importante é que teñamos o mar bo. Iso é o máis importante. Pero despois tamén depende moito da marea. Se hai mareas vivas e hai mareas mortas. Mareas vivas é cando baixa moito a marea. E as mareas mortas é cando baixa menos. O máis importante para nós é que teñamos un mar bo de 1 metro, medio metro, e despois que a marea que nos baixe ben. Son os factores que máis influyen para sair a traballar. A nosa chuvia e o vento non nos afecta. Para traballar nas rochas e soportar o frío, a auga e os golpes das ondas, os percebeiros tedes que levar unha roupa moi especial. Que roupa ou equipamento utilizas normalmente cando vas a traballar? Pois o máis importante son uns bons tenis que non che resbalen. É o máis importante, porque non todos os tenis podes levar ao percebe, porque senón podes resbalar continuamente. Despois, o traxe de neopreno tamén é importante. Despois, temos utensilios como a raspa, que isto é para dar na pedra para quitar o percebe. Temos un bolso que levamos amarrado na cintura, que é onde vamos metendo, según vamos collendo o percebe, vamos poñendo aquí adentro, e así que teñamos o máis ou menos o tope, pois témonos que meter a limpar. Despois, unha corda tamén sempre é importante, levar unha corda, porque se traballas con outros compañeiros e un compañeiro cai ao mar, pois a corda sería moi importante, porque se non é capaz de acercarse nadando ou hai moito mar, pois poderíamos tirar a corda para poder salvalo. O chaleco tamén é importante moitos días, porque hai moito mar, máis ben no inverno, cando máis usamos. Son as ferramentas máis importantes que utilizamos. A corda é unha das cousas máis importantes, porque pode salvar sempre unha persona. Cando vas aos percebes, hai que levar sempre unha corda. Iso é o máis importante. Ademais da roupa, os percebeiros tamén empregan ferramentas específicas para poder arrincar os percebes de rochas e danalo. Que ferramentas utilizas para coller os percebes? E para que serve cada unha delas? Pois a ferramenta máis importante, como xa dixen antes, é a raspa esta. A raspa esta hai de varios tipos, hai as máis anchas, máis estreitas, máis pesadas, menos pesadas. Esta raspa utilízase de hai uns 30 anos pa aquí, porque os nosos antepasados traballaban con outro tipo de raspas, que eran con un mango de madeira largo e un trueiro. Nós temos que traballar agachados. Eles non traballaban agachados, mais ben traballaban de pé. Despois, cando estaba a marea tamén chea, iban con un espello, con un cristal, metíano na auga, o cristal, e eles desde arriba vían o fondo e collían o percebe, porque antiguamente había moito máis percebe que hoxe. De hai 80 anos pa aquí, cambiouse moito o modelo de como extraemos o percebe. Os nosos abuelos collíano de outra maneira. Amais tiñan que ir remando ata Touriñán, ao mellor leváballe 4 horas, hoxe vamos en coche, eles tiñan que ir nunha burra. Pois cambiou bastante as ferramentas e como extraemos ora o percebe. Moitos percebeiros din que o mar pode dar momentos moi duros, pero tamén momentos moi especiais e emocionantes. Lembras algún día ou algunha experiencia no mar que nunca vas a esquecer? Pois
Pois, por desgracia, si, non só nos percebes, porque moitos veciños que andan ao mar, pois, teño amigos que xa non están con nós. Pero si teño que lembrar un día dos percebes, creo que foi cando meu pai rompío a tibia e o peroné. Acabábamos de empezar a traballar, había 10 minutos, era un día que había algo de mar, estábamos nun islote, rompiu a tibia o peroné, tuvo que ir o helicóptero a rescatalo. Estuvemos cerca de 3 horas esperando a que viñera o helicóptero a rescatar o meu pai. Despois eu si tamén tuve algún percance, como romper as costillas, esguince de rodilla, pero bueno, non tan grave como foi o do meu pai, porque unha lesión desas xa casi xa non podes volver a traballar no percebe. O percebe da Costa da Morte é coñecido e apreciado en moitos lugares, pola súa calidade e polo difícil que é conseguilo. Que crees que fai que o percebe desta zona sexa tan valorado? O percebe da Costa da Morte, en especial o de Muxía, é o mellor do mundo. Por qué? Pois porque nesta zona o mar é onde máis bate. É unha das zonas do mundo onde máis bravo é, por iso lle chaman a Costa da Morte tamén. Vos xa sabedes que cando se vai ás praias hai praias que son máis perigosas e praias que non son tan perigosas. Entón o percebe de aquí está moi batido, é un percebe moi forte, está moi valorado non só aquí na nosa zona, onde máis valorado está é nas grandes cidades, como Madrid, Barcelona, Bilbao, por iso pagan moito. Por qué? Porque o de Marruecos non vale igual co de Galicia, porque non é o mismo sabor, non son os mismos mares. O Mediterráneo é un mar máis morto, está máis tranquilo, máis quente, aquí as augas son un pouco máis frías e o mar bate moito. Entón o percebe é o mellor do mundo. Os oficios tradicionais do mar forman parte da cultura e da identidade de lugares como Muxía. Queres que a xente nova este interesada en continuar este oficio? Que lle dirías a alguén que está pensando en ser percebeiro ou percebeira? Pois que é un traballo moi bonito, é perigoso, pero creo que tamén se está perdendo de que a xente non queira ser percebeira, como moitos xogos antigos que se perderon por culpa dos móviles. Hai que deixar máis os móviles e xogar máis a xogos tradicionais, e tamén hai oficios tradicionais como o percebe que se están perdendo e que deberíamos de mirar todos para que sigamos, porque é a nosa cultura. Moitas grazas, Toñico, por compartir con nós a túa experiencia. Despois de escoitarte, entendemos mellor todo o que hai detrás de algo tan pequeno como un percebe e todo o respeto que merece. Agora, imos cambiar as palabras pola música e seguir viaxando pola nosa tradición. Deixámosvos co alumnado de terceiro de primaria, do noso cole, que vai interpretar unha canción dedicada a Muxía, a súa memoria e as súas xentes. Titúlase Muxía, o mar que fala. En Muxía o mar esperta, contando e cantando historias. Está libre de la vida
Bueno, xa vexo que vos adiantáchedes co aplauso. É para quentar para o que lle vamos a dar ahora cando rematemos de todo, porque fixeron un traballo espléndido como o resto de rapaces e rapazas que están participando nestas xornadas radiovisual interescolar dende, neste caso, dende a Casa da Cultura do Concello de Vimianzo, e que estamos participando con outros 10 centros de Galicia e incluso con un de Portugal nesta xornada maravillosa para facer programas de radio exquisitos e coñecer o mundo dos percebeiros, coñecer o mundo da fotografía tamén de Ramón Camaño. Por tanto, señoras e señores, está descantado xa tedes as mans preparadas para darlle todo ese forte aplauso. Soy un chaleque de pana. Yo sí dio dos brazos, cascallalido y xollos pechados. Y eso sí, así son las cosas en pena mayores. Chastre coma este, cascallalino, por hay mejores. Y eso sí. Que non che teño medo. Eu vin, birim, estar o moucho laroucho agarrado, larado da redor. Agarrouse, larouse o meu vestido lerido que nin siquer un botón deixou. Non vai ben, non vai ben, non vai ben, non vai ben. Non vai ben, non vai ben. A escopeta metida no tren. Eu ben vin de verín estar o moucho laroucho agarrado, larado da redor. Agarrouse, larouse o meu
Eres tú, a princesa de Calatayud. Xa non vas, para o ano que ven a San Blas. Eres tú, a princesa de Calatayud. Xa non vas, para o ano que ven a San Blas. Serás ti, somos nós, las de Castro Barreiro mellor. De Salceda de aquí, a raíña da feira estío. Díxollo moucho Cotovía. Meténdose o sol, acabouse o día. Minutos por encima das 12 do mediodía, continuamos con esta maratón fermosa, maravillosa, que aúna cultura, escola, mocidade, pais, mestres e, sobre todo, tecnoloxía e moita radio. Nesta xornada radiovisual interescolar. Xa pasaron por aquí colexios como Maximino Romero, Labarta Pose, Villa de Cee, Praia de Quenxe, Nosa Señora do Carme, Os Muiños, e agora chega o turno de que Dumbría se asome a estas xornadas de Ponte nas Ondas, que, por certo, sabedes que hai moitas maneiras de velo e de participar. Velo, pois, seguindo a partir de www.pontenasondas.org ou www.escolanasondas.com. E se queredes mandar saúdos, agarimos, algún aplauso, os parabéns, podedes facelo a web @escolasnasondas.com ou no Instagram, en @pontenasondas, no Facebook, en X, nas redes sociais. Bueno, deso xa sabedes vos casi máis que nós. Por tanto, vamos xa a darlle paso ao CEI de Dumbría, a cultura en Dumbría. Van a falar con Ana Casais, que é a técnica de cultura do Concello de Dumbría, e depois tamén habrá unha actuación musical nunha xota de Santa Lucía musical cantada máis que un cantiño. Que interesante todo eso. Recibide con un forte aplauso o CEI de Dumbría. Cañá, pero só non sabedes aplaudir. Ai. Ánimos, ala, xa tedes aí a todo o mundo entrejado para que o fajades de maravilla. Saudiños. Boas tardes, eu son Marcos, alumno sexto de primaria do CIP Santa Eulalia de Dumbría. Hoxe, os meus compañeros e compañeiras de quinto e sexto eu imos vos falar sobre a importancia da cultura como motor do tempo de lecer no noso concello, Dumbría. Moitas gracias por darnos a oportunidade de participar nesta nova edición de Ponte nas Ondas. A continuación, os meus compañeiros Marcos, Mateo e Andrea falarán sobre o noso concello, as nosas casas culturais e as variadas actividades que nos ofrece. Dumbría é un concello extenso. Ten 125 km cadrados e cunha poboación moi diseminada. Está repartida nunhas 90 aldeas e en 7 parroquias diferentes. É un concello rural e con pouca poboación, posto que non chegamos aos 2.800 habitantes. Dumbría conta con 5 casas culturais e todas elas teñen a súa biblioteca e aula de informática. Tamén teñen espazos destinados a actuacións teatrais, musicais, contacontos. Nas casas culturais temos moitas actividades, como clases de inglés, de apoio escolar, de informática para pequenos e maiores, talleres de manualidades, de panillo, de cociña, de memoria, etc. Tamén temos escola de teatro e de música tradicional. Esta última está na Casa Cultural de Busantes, e dela encárgase a Asociación A Fonte Santa.
Alí podemos aprender a tocar a gaita, o tambor, o bombo e a pandeireta. Tamén ensinan a bailar e a cantar. Nas bibliotecas falanse moitas actividades de animación a lectura. Temos teatros, contacontos, maxia, música, diferentes talleres de debuxo, de cómic, de ciencia, de fabricación de títeres, de robótica, aprendemos trucos de maxia, etc. Nas vacacións tamén temos moitas actividades nas casas culturais e tamén nas instalacións do Conco. Por exemplo, no verán imos case todos os nenos e nenas do Concello aos campamentos. E tamén poden vir os nosos primos que están de vacacións no Concello. En Dumbría tamén somos de festas. Temos a festa da familia da Carballeira de Berdeogas, a festa da Praia do Bézaro, a Foliada das Neves, o Entroido e unha morea de festas en todas as parroquias. Pero en Dumbría tamén somos de moita historia. Sabíades que no noso concello temos como mestra Marcela? Que non o sabedes? Non sabedes quen é? Non vos preocupedes, as miñas compañeiras Ariane e Erea agora vos lo contan. Hoxe, a miña compañeira Ere e eu imos vos falar sobre Marcela e Elisa. Por todos os veciños de Dumbría é coñecida a historia destas dúas mestras. Gran parte dela tivo lugar nunha pequena aldea de Dumbría, na provincia da Coruña, xa que foi no noso concello, alá polo ano 1889, onde destinaron a Marcela a dar clase na escola de Dumbría. Porén, a súa historia tivo unha repercusión internacional. Marcela Araceibeas e Elisa Sánchez Loriga coñeceronse a finais do século XIX, mentre estudaban na Escola de Mestras, na cidade da Coruña. Co paso do tempo, desenvolveron unha relación sentimental, que dadas as normas sociais e legais da época, debía manterse en segredo. Porén, o seu vínculo consolídase ata o punto de tomar unha decisión extraordinaria, casar. Para logralo, Elisa adoptou unha identidade masculina baixo o nome de Mario Sánchez, chegando incluso a bautizarse novamente, un paso necesario para poder contraer matrimonio pola Igrexa. Finalmente, o 8 de xuño de 1901, a parella conseguiu casar na Igrexa de San Jorge na Coruña. O acontecemento xerou un enorme escándalo cando se descubriu a súa verdadeira identidade. Emitíronse ordes de busca e captura contra ambas, acusados de falsidade documental e escándalo público. Marcela e Elisa fuxiron primeiro ao Porto, onde foron detidas, e posteriormente emigraron a Argentina, onde tentaron refacer as súas vidas lonxe da persecución. A partir dese momento, os registros históricos volvense máis difusos e non existe consenso absoluto sobre os seus últimos anos. Camiñando por Dumbría, ainda podemos atopar a antiga escola onde Marcela traballou como mestra, mentres mantiña en segredo a súa historia de amor con Elisa. Historia que permanece como un fito simbólico na loita por o recoñecemento dos dereitos e a diversidade afectiva, considerándose o primeiro matrimonio homosexual registrado en España, máis de 100 anos antes que se realizase no noso país. Que vos pareceu a historia? Eu sou Lucas e vou vos apresentar unha das persoas que fai posible todo o que o meu compañeiro vos acaban de comentar. Ela é Ana, técnica de cultura de Dumbría desde fai 21 anos. Ana naceu nunha parroquia do concello, en Olveiroa. É mestra e pedagoga, traballou noutros concellos e entidades e despois decidiu quedar vivir e traballar no noso concello. Xa que temos a oportunidade de que Ana este hoxe aquí, os meus compañeiros José e Pablo realizarán unha entrevista para que poidamos profundizar un pouco máis todo o sinalado co anterior. Boas tardes, Ana. Moi boas, José. Grazas por acompañarnos hoxe. Gustaríame preguntarte o seguinte: como podemos explicarlles aos ointes que é unha técnica de cultura? Bueno, pois antes de nada, moitas gracias por invitarme a estar con vos. Unha técnica de cultura pois é a persoa que se encarga de realizar a programación cultural dun concello. Ten que relacionarse coa veciñanza para saber que necesitan, escoitar que propostas fan, ten que escoitar o equipo de goberno, que deseña moitas veces pois tamén algunha actividade, contactar cos artistas, por exemplo, que van vir a actuar, e contratalos, hai que coordinar todo o tema das casas culturais e traballar pois, cun equipo de compañeiras e compañeiros do departamento que fan posible todo isto. Que interesante!
Como se vive o día a día no noso concello? Pois Dumbría é un concello moi pequeniño, entonces o día a día é un traballo en equipo continuo, non hai departamentos estancos, traballamos todos xuntos, por exemplo, facemos moito equipo en cultura pois, con deportes ou con servicios sociais, require pois, moito traballo de papeleo e moito traballo tamén de a pé. Por que decidiches dedicarte a isto? Pois decidín dedicarme a isto porque foi unha aposta persoal por vivir e traballar no meu concello, na miña terra. Era unha oportunidade de traballar pois cos veciños e veciñas, con xente de todas as idades, e por outra banda, como sempre estiven pois moi interesada a nivel persoal nas actividades culturais, pois tamén, por exemplo, pois o teatro, a danza, a música, ler, escribir. Neste traballo tive a oportunidade de xuntar todo iso e, bueno, de poñer un granciño pequeniño de area pois para que o noso territorio sexa un lugar pois, mellor para vivir, non? Ana, tú na vida traballando na casa, queres que o traballo no rural ten máis vantaxes ou inconvenientes? Bueno, ten algo das dúas cousas, pero eu creo que ten máis vantaxes. Ten a vantaxe de que traballamos nun territorio coñecido, con xente a que coñecemos, acabamos todas as técnicas de cultura dos concellos, creo que acabamos coñecendo a todos os veciños polo seu nome e polo seu apelido. É nos máis fácil escoitalo porque é unha relación como máis cercana. Algún inconveniente? Pois tamén hai, se os poño a traballar no rural, porque na cidade pois seguramente teñen a vantaxe de que teñen pois máis medios a nivel técnico, teñen unhas infraestructuras supermodernísimas e teñen tamén a nivel de usuarios unha facilidade que non temos nós no rural, que é o transporte público que fai máis fácil participar na actividade cultural, non? Que ben. Por que se diso que Dumbría é un referente no ámbito da cultura? Bueno, o certo é que para seremos un concello pequeno como somos, pois eu creo que ter unha poboación tan pequena, non chegamos aos 2.900 habitantes, temos unha oferta cultural, pois eu considero que bastante amplia, e sobre todo temos moita participación por parte da poboación que temos. Entón, non sei se será por esa parte ou se será pola parte tamén de que o mellor influe que as nosas actividades son todas gratuitas para a xente que as usa. Imagino que algo diso terá que ver. Boas tardes, Ana. Hola, Pablo. É moi difícil organizar actividades para todo o concello? Programar é sempre complicado. Primeiro, porque cada persoa, cada veciño, cada veciña ten os seus gustos, as súas prioridades, necesidades diferentes, e hai que intentar darlle resposta a todas, non? Ou a maioría. É difícil tamén, pois, ao mellor, en algún momento, coordinar horarios, espacios, o persoal que ven a traballar, e por outra parte as técnicas de cultura pois tamén estamos obrigadas a coñecer cales son as últimas novidades no panorama cultural non só local, sino pois a nivel galego, a nivel España, e intentar pois traer algunha cousa para que os nosos veciños e veciñas o disfruten. Que importancia ten a cultura nun pobo pequeno? Eu creo que a cultura ten importancia en todas partes, nos povos pequenos, nas cidades e no mundo en xeral. Porque a cultura é pois a porta que nos dá acceso ao mundo, non? Que nos dá paso ao mundo. A nivel como individuos, a nivel persoal, pois a cultura permítenos ese desenvolvemento persoal, permítenos que medremos como comunidade, como pobo que somos, e non só empaparnos de cultura a nivel de herdanza dos nosos dos antepasados, non? Sino tamén pois, coñecer cousas novas que nos abran a mente, que nos permitan expresarnos. Que actividades son as máis demandadas e cales destacarías ti? Pois o certo é que eu creo que a totalidade das actividades que propoñemos teñen moita demanda, porque de feito teño moita participación, pero se teño que escoller así dúas de entre todas, pois teñolle moito cariño e sobre todo porque están moi cercanas no tempo, pois por exemplo a
a celebración das letras galegas do ano pasado, porque participaron señoras da parroquia de Berdeogas que levaban moito tempo sin tocar xuntas e que de repente volveron a animarse e que hoxe siguen tocando, que lle deron visibilidade a esa xente que elas sempre se quitan importancia, din que non é importante, pero o seu traballo ao largo dos anos si o foi. E outra cousa, pois, non sei, a escola de teatro mesmo, porque a escola de teatro creo que é algo que deberíades de probar e deberíamos, maiores e pequenos, de probar algunha vez na vida. Que ben. Cal foi o evento máis especial para ti? Pois, tirando un pouco tamén de cercanía temporal, quizáis a recuperación e a recreación da foto que fixo Ruth Matilda Anderson no Ézaro, na que retratou a arte, que é un aparello de pesca que se utilizaba no Ézaro e no que participaba prácticamente todo o pobo, sobre todo as mulleres. Bueno, foi así como moi entrañable, moi emocionante. Que interesante. Cal é o próximo proxecto que te gustaría levar a cabo? Poderías nos adiantarnos algo sobre os próximos eventos culturais? Pois mira, xusto acabamos de empezar, aínda que é un proxecto que xa leva un tempo rodando, porque antes de empezar a gravar leva moito traballo detrás, pero o proxecto Dumbría Esti, no que pretendemos recoller testimonios, experiencias de vida, pois de moita xente do Concello, de moitas persoas maiores, levamos unhas semanas cas grabacións e a verdade é que se o resultado agardamos que sexa bo, o que está sendo o proceso é super emocional. Oír a xente maior, como conta como era a vida en Dumbría fai 80 anos, fai 90 anos, como foi evolucionando. É un proxecto que a mí que me parece moi bonito. Que mensaxe lle mandarías ás persoas que nos escoitan para acudir aos nosos eventos culturais? Bueno, pois quero aproveitar para animalos, sobre todo a vos, que hoxe sodes os protagonistas, a que participedes nas actividades, a ser parte delas, pero non só como asistentes, sino que propoñades cousas, que nos digades que vos gustaría facer que aínda non se fai, con que vos gustaría continuar, que vos gustaría que haxa en Dumbría. E así, entre todos, pois construímos unha Dumbría máis viva, máis dinámica. Moitas grazas, Ana, pola túa intervención e pola túa labor no noso Concello. Moitísimas gracias a vos por invitarme e por darlle visibilidade tamén ás cousiñas que temos no noso Concello. A continuación, a miña compañeira Llurena vai vos a presentar a Xota de Santa Uxía. Non sei que pensades vos, pero a verdade é que temos unha gran sorte de vivir no noso Concello e de poder reivindicar a importancia da cultura dende o rural. Agora, os nosos compañeros e compañeiras, Uxía, Daniela, Carla, Noa, Adrián e Hugo, van representar a Xota de Santa Uxía. É unha peza popular recollida, entre outros, por Xavier Díaz. Foi cantada, tocada, bailada e transmitida de xeración en xeración. Di Xavier que na nosa zona, concretamente na parroquia de Santa Uxía, onde recolleu, tiñamos un bailar moi requintado e algo complexo, no que pandereteiras e pandereteiros tocaban xuntos. Ata nos chegou unha fermosa versión, interpretada pola nosa veciña Rebeca Rama, de Santa Uxía, que consegue emocionar a quen a escoita e na que nos inspiramos para poder traela hoxe aquí. Bye.
Santa Eulalia de Dumbría, fixéstelo de maravillas, o mismo ritmo de todos os rapaces e rapazas que estuveron participando e que levan participando nesta maratón radiofónica que se leva celebrando dende as 9:15 da mañá. Xa levamos aí moitas horiñas de boa radio, de bo rollo, de boas emocións e, sobre todo, de moitísima xente nova, de moita mocidade que nos demostra que hai futuro. E este é o futuro, non outro que estamos vendo ahora por aí, mellor deso non falar. Por tanto, xa para rematar e para que se vayan para a casiña máis tranquilos, eu pido-vos para o CEI de Santa Eulalia de Dumbría o máis forte aplauso que seres capaces de dar. Gracias,
radiofónicos do verano 2010, Andando a Terra, Begoña Caamaño, un dos proxectos radiofónicos máis senlleiros e que tiña máis marca Begoña, non? E de Manuel María. Claro, claro. Ese título está claramente inspirado en Manuel María. Nos artigos. Claro. Y no, pero el Pero tamén era periodista de radio. O nacionalismo universalista que Claro, do que sí. falábamos antes, non? Nos somos en canto que o mundo é e Somos e estamos, sí, sí. Perdón. Claro. No, está ben, porque viñamos de falar agora do vínculo con Portugal, pero ese vínculo, a través tamén deste programa, espallouse a outros lugares e comentábamos antes a capacidade ou, digamos, a oportunidade que ofrecía a lusofonía e a lingua para entendérmonos con outras culturas con maior facilidade, non? Nada en Bego era fume, non? Todo do que Bego falaba era paixón e era coñecemento de verdad e era vida propia, carácter e consciencia, non? Entón, Bego é unha gran coñecedora do resto do mundo, é dicir, igual que ten curiosidade por todo o que pasa aquí, todo o que a rodea, ten moitísima curiosidade e moitísimo respeto por todo o que pasa tamén no resto do mundo, non? Empezamos, pois, o máis próximo é ese mundo lusófono, pero o resto do mundo tamén me interesa, porque temos que entender, porque eu penso de unha maneira, é dicir, canto nos condiciona a cada un de nós o espazo cultural no que medramos, no que crecemos, non? Claro, e a aproximación que facía esas culturas non era igual desde a frivolidade ou desde... No, claro, era... de ninguna maneira, claro. Era desde ir ao profundo, entender e, como sempre, partillalo xenerosamente, facer entender, axudar aos demais a entender. Tú xa participaches, fixeche parte dese... Sí, a verdade é que xa o dixen, foi unha oportunidade de coñecer mellor cada lugar e cada un deses lugares que ademais Bego coñecía en algúns casos a fondo, entón, e se non os coñecía tan a fondo era unha oportunidade tamén de facelo, non? E é certo que sempre estaba moi preocupada pola cuestión sociopolítica neses países, por facernos entender a idiosincrasia dun país e como funcionaba. Ela, eu creo que pensamos máis xente, pero ela pensaba seguro que as fronteiras son un invento político. E creo que na lusofonía, para Begoña, como non só para ela, pero nela, na lusofonía como espazo cultural, non somente da lingua, sino como espazo cultural, era unha alternativa, a ver como digo que suene bien, a españolicidade imperante. É dicir, evidentemente, o idioma español é o segundo idioma máis falado do mundo, o seguinte é o portugués. Ela tiña acceso ao español se quixera, pero non era o caso, pero tiña o galego e o portugués, co cal podía chegar non somente a comunicarse, sino a recibir, a entender, a interpretar, a ver o mundo desde outras situacións, non? E iso é moi atraente, moi atractivo. Fíxate o que é Brasil. Claro. O que é Brasil. En Argentina hai un colexio que se chama Santiago Apóstolo, onde dan galego, inglés e español, e para que aprenden galego os argentinos que non son de orixen galego? Para poder facer negocios con Brasil. Para recibir os turistas brasileiros que veñen a Argentina e estudian galego. Claro, é dicir, recoñecer que ti es parte tamén dese mundo cultural é unha vantaxe. Ela víao como vantaxe, non digo vantaxe económica, sino como vantaxe cultural, como máis recursos, como máis capacidade. E este traballo que facedes vos vai nesa dirección. Nós temos aí un espazo no que sentirmonos cómodas. Claro, un deses episodios de Andar na Terra levou unha a China, que onde vai ir Ponte nas Ondas ao remate deste ano, a raíz desa inclusión nunha nova plataforma na que está traballando a UNESCO, verdad, Irma? Pois así é, a integración de Ponte nas Ondas na UNESCO xa fai uns anos, vai nos levar a finais deste ano a China para presentar ali o modelo que promove Ponte nas Ondas de inclusión da radio escolar e do traballo sobre o patrimonio inmaterial
co alumnado nas escolas. Escoitando o programa de Andando a Terra, Continuamos con este programa fermosísimo e maravilloso que aúna cultura, radio, audiovisual, aúna o todo, e aúna tamén a moitos concellos da Costa da Morte e moitos dos seus colexios. Unha verdadeira maravilla, verdade? Sabedes que estamos participando nesta xornada radiovisual interescolar, que se ve aí ben grande, e ao mesmo tempo están participando en 10 puntos máis de Galicia, incluso de un en Portugal. E todos eles para facer radio, para facer cultura, para facer Costa da Morte neste caso, pero para facer tamén terra. Vamos xa co noso seguinte colexio, que non é outro que o CEIP Víctor Sáez, que é de San Cosme de Antes, de Mazaricos. Vai nos falar da muller rural, o patrimonio industrial galego. E despois, eu xa me adiantei antes, e non dixen ben, quen vai a cantar vale máis un canciño, son os de Mazaricos. E hai un canciño nada máis, non había dous. Por tanto, vamos a recibir, somos pouquiño a xente aquí agora, pero vades ter que aplaudir como podades, incluso cas orellas, para recibir con un forte aplauso ao CEIP Víctor Sáez de San Cosme de Antes de Mazaricos. Vale que vos aplaudades vos tamén. Bravo! Adiante, mozos e mozas. A miña voz compañeira non naceu para afastar. Se non fose por vosotras, como ia camiñar? Se non fose por vosotras, como ia... Benvidos e benvidas á Radio Rosiña. Hoxe imos falar da vida das mulleres do rural galego, unha realidade chea de esforzo, sacrificio e valentía, que moitas veces queda en silencio e non se recoñece como merece. Con este programa queremos darlles voz, poñer en valor as súas historias e entender mellor de onde vimos. Imaxinade esta situación. Estamos nunha casa, unha tarde calquera. 3 nenos quedaron para xogar a videoxogos, como fan habitualmente. Mentres tanto, a avoa observos en silencio. De súpeto, cun sorriso cargado de lembranzas, dille algo que esperta a súa curiosidade. Miña infancia non ten nada que ver coa vosa. Nese momento, o xogo detense, as pantallas perden importancia e comeza algo moito máis valioso. Unha conversa entre unha avoa, a súa neta e 2 amigos, que nos levará a viaxar ao pasado para descubrir como era a vida, os soños e as dificultades das mulleres do rural. Unha historia que, en realidade, é a historia de moitas avoas. Escoitámola. Avoa, por que dis iso? Tan diferente era a túa infancia? Ai, claro que sí. Eu nací nunha aldea de Mazaricos, nunha casa humilde. Éramos moitos irmáns e non había de todo como hai agora. E non tiñas xoguetes? Poucos, pero tampouco había moito tempo para xogar. Dende pequena tiven que axudar na casa e no campo. Pero sendo tan pequena? Sí. Cuidábamos das vacas, íamos buscar leña, axudábamos na horta. Era unha infancia feliz, porque estábamos xuntos e ríamos moito, pero tamén moi dura. Miña avoa sempre me di que antes eran felices con pouco. Unha boa conversa e 2 pandeiretas eran suficiente para facer unha boa foliada. E o colexio? Ía cando podía, pero moitas veces quedaba na casa para traballar. Ao final, tiven que deixar de estudar moi cedo. Miña avoa sempre me axuda coas mates e dáselle genial pintar, pero polo visto antes era máis importante poder traer cartos pronto para a casa. Uf, que injusto debe ser ter que deixar os teus soños a un lado. E na túa xuventude cambiou algo? Na xuventude seguín traballando moito. Xa era unha moza e tiña máis responsabilidades. Axudaba en todo, na casa, no campo, e tamén cuidaba dos meus irmáns máis pequenos. E non podías escoller outra vida? Naqueles tempos non era tan fácil. As mulleres do rural tiñamos poucas opcións. O importante era traballar e axudar a familia. E tiñas tempo para divertirte? Algo sí. Nas festas da aldea bailábamos e xuntábamos cos veciños. Eran momentos moi especiais. E despois, cando fuches adulta? Pois xa de adulta casei e formei unha familia. Convertínme en ama de casa, pero iso non significaba descansar. Ao contrario. Por qué?
Porque había que facer de todo, cociñar, limpar, cuidar dos fillos, traballar no campo, non había horarios. E dixaches que emigraras. Sí, chegou un momento no que tivemos que marchar. Non había traballo suficiente e buscábamos unha vida mellor. Foi moi duro marchar. Moitísimo. Deixar a túa terra, a túa familia, non é fácil, pero fixémolo polos nosos fillos. E agora, como ves a túa vida? Agora, xa maior, vexo todo o que vivimos e síntome orgullosa. Non foi unha vida fácil, pero foi unha vida chea de loita. A outra avoa tamén traballou no campo. E a miña tivo que emigrar tamén. A miña tampouco puido estudar. Todas fomos nenas que medraron demasiado rápido. Mulleres que aprenderon a loitar sin que ninguén lles ensinase. E avoas que agora miramos para atrás con moitas lembranzas. Traballamos moito, ás veces en descanso, e moitas veces en que ninguén nos dera as grazas. Pero fixémolo pola familia, polos fillos, por un futuro mellor. Quizais non tivemos todo o que soñamos, pero conseguimos algo moi importante, abrir camiño para vós. Agora toca vos a vós, non esquecer de onde vides e valorar todo o que fixeron tantas mulleres antes que a nós. Hoxe, con este programa, non só quixemos escoitar unha historia, quixemos lembrar, comprender e, sobre todo, valorar. Valorar a vida de tantas mulleres do rural galego que, co seu esforzo diario, construíron moito máis do que parece. Mulleres que traballaron en silencio, que coidaron e que loitaron e que, sen saberlo, abriron camiño para as xeracións que viñeron despois. Grazas a elas, hoxe temos máis oportunidades, máis dereitos e máis liberdade para escoller o noso futuro. Este programa nace co obxectivo de que esas historias non se perdan, de que non queden no esquecemento e de que aprendamos a mirar atrás con respeto e gratitude. Porque entender o seu pasado é entender quen somos hoxe e porque o presente que vivimos tamén leva seu nome. Gracias por escoitar. Bos días a todos. Hoxe estamos aquí, eu máis miña irmán, para entrevistar a meus pais, que teñen unha empresa de calcetíns galegos. Como se chama a vosa empresa a que se dedica? A nosa empresa chamase Frobima e dedícase á fabricación de calcetíns e medias de fútbol. Ademais, temos unha marca propia que é calcetingalego.gal. Por que decidiches crear a empresa na Pereira? Bueno, isto foi unha decisión xa non nosa, foi decisión da xeración anterior, dos vosos avós, que decidiron vir pa terra onde naceron, que foi a Pereira, en Santa Comba. Como naceu a idea de fabricar calcetíns en Galicia? Bueno, meu pai, como tantos outros, o voso avó foi un emigrante que estuvo traballando fora no textil, nun país europeo, que en Suiza, neste caso, e cando retornou, pois decidiu traballar no mesmo campo facendo calcetíns, alá polo ano 84. Pensades que a vosa empresa forma parte do patrimonio industrial galego? Por que? Bueno, pois non sei se tanto como parte do patrimonio industrial galego. A nosa empresa non sei se ten a antigüidade e a infraestructura para formar parte do patrimonio. Dende logo, si forma parte do tecido industrial de Galicia, aínda que somos moi pequeniños, e desde logo que tamén é algo único aquí en Galicia, porque non hai ningunha outra fábrica, ningunha outra industria que se dedique á fabricación de calcetíns. Como se fan os calcetíns dende o principio hasta o final? Bueno, é un proceso un poquinho complicado e sorprendente en moitos casos, pero o calcetín parte de un fío continuo, unha bobina de fío, de diferentes tipos de fío, e pasan por unha serie de máquinas. A principal é unha tecedora, despois cósense na punteira, finalmente planchanse, preséntanse e faise o packaging para que o produto final sexa unha cousa así.
con moitos debuxos, fantasías, lisos, de moito tipo, segundo o que queiran os nosos clientes. Hai algunha parte do proceso que se faga de forma tradicional? Pois a verdade é que sí, exceptuando a parte do que é o tecido do calcetín, que iso faino unha máquina, como acaba de explicar Alex, pois todo o que ven despois prácticamente é tradicional, faise todo a man. Mírase que non teñan fallos, emparéllanse, planchanse, cóseselles a punteira, etiquétanse, todo eso é manual. Que significa para vos ter unha empresa no rural? Bueno, eu penso que hoxe en día é un orgullo, porque a ninguén se nos escapa que a concentración nas zonas urbanas cada vez é maior, e que os servicios moitas veces son moito máis accesibles que nas zonas rurais. Sin embargo, eu son da xente que pensa que a calidade de vida é moi superior no rural que nas zonas urbanas e, por tanto, considero benvido calquera sacrificio ou esforzo maior que haxa que facer para manter a empresa no rural. Axuda a vosa empresa a crear traballo ou manter a viva zona? Pois eu penso que sí. A pesar de que a nosa empresa, como dixen antes, é pequeniña, unha empresa que empezou sendo familiar, pois a día de hoxe, a parte de nós os dous, temos dúas mulleres máis traballando, que tamén son da nosa zona, unha concretamente da Pereira, a outra é do concello veciño da Baña, e tamén temos un comercial que traballa para nós. Entón, pois, se hai traballo no rural, a xente queda a vivir no rural. Que é o que máis vos gusta do vosso traballo? Pois a min concretamente casi me gusta todo o proceso do que é a fabricación do calcetín. Eso, ver como de un simple fío sae un calcetín. É moi satisfactorio. Pero o que máis me gusta é cando os nosos clientes, a xente que proba o noso produto, o noso calcetín, volve a comprar máis para repetir, para usalo, porque di que lle gusta, en fin, que é un bo produto. Que consello lle daríades a alguén que quere emprender no rural? Como a calquera emprendedor, eu penso que o fundamental é que se aborde algo con paixón, que che guste facer o que fas, e o demais, pois, normalmente, con moito esforzo, claro está, pois suele vir de corrido, pero calquera emprendemento, sexa no rural, sexa nunha zona urbana, exixe que a persona que emprenda pois, lle meta moitas ganas, e as ganas evidentemente nacen do gusto. Pois moitísimas gracias por vir aquí, todo o que contachedes foi moi interesante. Moitas gracias a vos por convidarnos. Despois de escoitar estas conversas, agora imos interpretar Vale máis un canciño, o CEIP Víctor Sainz. Charón.
saia da Carolina de un lagarto pintado. Cando Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches Carolina, baile, sí señor. Dime con que bailache, baile con meu amor. Baile con meu amor, baile con meu amor. Bailaches Carolina, baile, sí señor. A Carolina é unha tola que todo fai ao revés. Vístese pola cabeza e vístese polos pés. Bailaches Carolina, bailei, sí señor. Dime con que bailaches, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches Carolina, bailei, sí señor. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo perdoa. Bailaches Carolina, bailei, sí señor. Dime con que bailaches, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches Carolina, bailei, sí señor. Con teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia e moi mala de baixar. Con teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia e moi mala de baixar. Con teu amor, Carolina, non volvas a bailar porque che levanta a saia e moi mala de baixar. Así o facemos en Ponte nas Ondas, creando unha ponte entre Galicia e Portugal, da que Begoña Caamaño tamén fixo parte na súa obra e no seu traballo. Eu creo que Begoña sempre tivo moi claro que esa ponte con Portugal debía existir, reforzarse, afianzarse, etc. Fixo programas moi específicos tamén, falando de Portugal na radio, pero despois coñecía moi ben toda a música de Portugal, o imaginario de toda a revolución dos carabés e todo o que iso supuxo para ela e para nós, quero dicir que ela romantizou o tema da revolución dos cravos e cantaba grándola con máis paixón que ninguén, teatralizaba todo, era tremenda. Eu creo que poucas persoas coñecín que soubesen tanto de música de Portugal. Coñecía a música do Seca Afonso de Fausto, de toda a música lentexana que ela cantaba, o Rama, que linda Rama, e tantas músicas, non? E logo era reintegracionista, co cal tiña moi claro que o futuro da lingua e da nosa lingua pasaba por aí, pola abertura a Portugal e a lusofonía, non? Quer dizer, que cando digo Portugal, falo de todos os países da lusofonía. Sempre me apoiou moito nestes temas de cantos na maré e todas as cousas que eu emprendía con esta teima que eu teño cara a lusofonía e era, é por aí, claro, é por aí, sabe? Naquela altura pasaba unha cousa estupenda e é que tanto Portugal como Galicia estaban vivindo nun estado democrático despois de ter pasado efectivamente por dictaduras oprobiosas. Entón digamos que creo que eso estableceu tamén un nexo, un lazo
coa xente progresista, coa xente da cultura de Portugal, que un pouco se falaba na mesma onda. Claro, na mesma onda, efectivamente. Era un atractivo aínda maior, pero sempre tivemos en Vigo a paixón de cruzar pola ponte de Tui e de cando aínda había que levar pasaporte, era moi de familia ir a Portugal nunha fin de semana, e despois, cando xa foi máis fácil, pois iba a Portugal sempre que se podía. Portugal foi como un desafogo cultural mesmo, non? Para a nosa xeración. Bueno, son máis bella que Begoña, pero bueno, para esa xeración, para a miña, para a seguinte. E estou segura de que Begoña estaba aí, segurísima. Pero ela tiña tamén o mundo da lusofonía. Brasil interesaballe moito, pero a lusofonía de África creo que lle interesaba moito máis, porque estaba tamén a cuestión racial. E iso para ela era super importante. Ela sempre se focalizaba nas cousas que requerían máis atención e máis compromiso. E entón, por exemplo, eso que, digamos, o español non tiña, esa mistura cos povos, co povo angoleno, etcétera, etcétera, creo que ela lle atraía muitísimo. É certo, é certo. Visitou todos esos. Foi a Cabo Verde, a Angola, a Mozambique. Exacto. Pois eso tamén é lusofonía. Claro, certo. E incluso, non sei se vedes vos tamén, na súa escrita, na súa obra, esa idea da relectura do mito tamén entronca de alguma maneira coa literatura, coa tradición literaria portuguesa, que tantas veces revisita o mito, non? Non sei se vedes vos tamén. Morgana en Esmella e Circe Pracer do Azul, ambas as dúas vincúlanse cos dous ciclos da literatura medieval galego-portuguesa, porque durante a Idade Media, incluso con mezos de idade moderna, Galicia e Portugal compartían un mesmo eixo cultural. Os dous ciclos, o ciclo artúrico, no que se desenvolve todas as lendas do rei Artur, do mago Merlín, onde aparece Xenebra, Morgana, etc., que tamén recupera Cunqueiro, xa na idade contemporánea, e na que ela se inspira para Morgana en Esmella. Xoana Torres, o discurso de... Perdón. Nada, non. Gran achega por unha banda do ciclo artúrico, do que temos mostras recollidas na Biblioteca da Xuda en Lisboa e tal, e logo a outra, o ciclo troiano, do que tamén temos mostras de literatura medieval galego-portuguesa, e que desenvolve toda a literatura homérica e que ela tamén recupera. Ao final, aí hai unha referencia a unha literatura que temos en común, Galicia e Portugal, nesa enorme franxa da nosa historia, onde culturalmente e identitariamente éramos un. A radio permite tender pontes a través das ondas, así o facemos en Ponte nas Ondas, creando unha ponte entre Galicia e Portugal, da que Begoña Caamaño tamén fixo parte na súa obra e no seu traballo. Eu creo que Begoña sempre tivo moi claro que esa ponte con Portugal debía existir, reforzarse, afianzarse, etc. E fixo programas moi específicos tamén, falando de Portugal na radio, pero despois coñecía moi ben toda a música de Portugal, o imaginario de toda a revolución dos carabés e todo o que iso supuxo para ela e para nós, quer decir que ela romantizou o tema da revolución, dos cravos, e cantaba grándola con máis paixón que ninguén, teatralizaba todo, o sea, era tremenda. Eu creo que poucas persoas coñecín que soubesen tanto de música de Portugal. Coñecía a música do Seca Afonso de Fausto, de toda a música lentexana que ela cantaba, o Rama, que linda Rama, e tantas músicas, non? E logo era reintegracionista, co cal tiña moi claro que o futuro da lingua Vira que vira
coisa gira. Meninas, vamos ouvir, ai, que ouvir é coisa gira. Eu já vi dançar no vira, ai, às meninas de Tavira. Eu já vi dançar no vira, ai, às meninas de Tavira. Ai, vira que vira e torna a virar, que as voltas do vira são boas de dar. Ai, vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai, vira que vira e torna a virar, que as voltas do vira são boas de dar. Voltas do vira são boas de dar. Ai, vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai, vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. Ai, vira que vira e torna a virar, as voltas do vira são boas de dar. radiovisual interescolar, esta xornada fermosísima que mistura cultura, aulas, mocidade, profesorado, pais, que fala de terra, fala de territorio, fala de maravillas, en definitivo. E cando temos a todo este grupo de rapaces e rapazas aquí, listos e dispostos a facernos pasar un momento maravilloso, pois xa estamos encantados. Sabedes que todo isto podedelo seguir por www.pontenasondas.org, escolanasondas.com, incluso, se queredes dar algún agarimo, algún alumiño, podedes facelo nas redes sociais, en Instagram, @pontenasondas, en Facebook, ou incluso na web @escolanasondas.com. Mira que non levamos rapaces e colexios aquí xa, unha barbaridade. Por certo, en 10 centros de toda Galicia e un en Portugal. 9 en Galicia e un en Portugal. 2 en Portugal. Exactamente, que me están chivando que uno non sabe todo. Por tanto, vamos a darlle paso xa aos rapaces que nos chejan desde as revoltas, o CPI as revoltas, que en principio veñen con unha actuación con 4 panderetas e chejan desde Cabana de Bergantiño. E para que o fajan de maravilla, povos pedir ese forte aplauso. Ánimo, rapaces. De corazón, en las revoltas estuvo un montón sí, un montón no, son de Cabana de corazón, son de Cabana de corazón, en las revoltas estuvo un montón, 50 años de ilusión, canta xentiña por aquí pasó, son de Cabana de corazón, en las revoltas estuvo. Primeiro os que van falar.
Boa tarde, ointes de Ponte nas Ondas. Somos o alumnado de terceiro de primaria do CPI A Revoltas, de Cabana de Bergantiños. Estamos moi agradecidos por darnos a oportunidade de estar hoxe nesta xornada tan especial. Como sabedes, o 17 de maio conmemoramos o Día das Nosas Letras, unha ocasión para homenaxear a figuras literarias que destacaron pola súa obra e defensa da lingua galega. Este ano, a Real Academia Galega dedícalle o Día das Letras Galegas a Begoña Caamaño, unha destacada xornalista e escritora galega. Ademais, foi unha gran defensora dos dereitos das mulleres e da igualdade. E precisamente nesta faceta onde queremos facer fincapé a través da voz dunha das protagonistas da súa obra. Comeza na voz de Morgana. A liberdade. Moitos de vós coñecedesme a través das versións oficiais dos mitos clásicos, mais teño que confesar que foi Begoña Caamaño a única que contou a historia na que me cheguei a recoñecer de verdade. De feito, non aparece en ningún libro nin en ningunha entrevista súa, pero é hora de que, aquí, en terras de Miranda, se descubra a verdade. Begoña foi feiticeira como a min. Ela cría na maxia e nos grandes misterios, e por iso se valía dos encantamentos. Gustabanlle os mitos, pero, sobre todo, revisalos e reconstruílos. Cunhas ervas de paixón, de xustiza, de igualdade e de dignidade, fixo a pócima perfecta para darlle visibilidade ás mulleres discriminadas na historia, de combater o sexismo e de darnos voz ás que nunca fomos escoitadas. Conseguiu poñer palabras aos meus pensamentos. Begoña, ao igual que a min, tiña unha familia que a quería moito. Polo menos, no meu caso, así foi na miña infancia dourada. Ela adoraba a súa nai, coa que descubriu a literatura, ao igual que soubo plasmar na obra o amor que eu tiña por Igraine, a miña nai. Ela sabía que as historias son poliátricas e que non é unha verdade única absoluta. Por iso creou a beberaxe da sororidade coa que dou outra visión do vínculo que tiñamos Xenebra máis eu. A de dúas mulleres atrapadas nunha corte sometidas polos homes. Tamén describe a Viviana como unha muller forte e de ideas claras. A Bofé casi era a miña tía, pero, como a todos, tiña as súas luces e sombras. Mais a Begoña non lle gustaba que excluíran a ningunha protagonista da historia. Esas as que tiña como costume deixalas nun obrigado papel secundario. Era unha muller forte e apaixonada como a min, volcánica, cunha enerxía que trasladaba todas as súas facetas, como o xornalismo ou o mundo das letras. Con esa paixón narrou a miña relación con Arturo, dúas persoas as que nos quitaron a infancia e a ilusión e a felicidade. Xa abandonou definitivamente Esmelle. Sentía que tiña que volver a esta paisaxe onde a pluma máxica de Begoña fixo xustiza literaria comigo antes da súa prematura morte. Grazas a ela coñecinme máis, entendín que ningunha culpa dura eternamente. Ensinoume que as mulleres somos máis fortes cando nos apoiamos e axudamos. Que as historias non precisan ser reais para ser en verdade, e que eu non son a única Morgana que existe. Non só habitan nos mitos, senón que están en todas as partes e lugares, porque ti que estás escoitándome tamén es Morgana. E ata aquí o noso podcast sobre Begoña Caamaño. Agardamos que vos gustase. Deixámosvos cos nosos compañeiros de filosofía de cuarto da ESO. Despedímonos, non sen antes desexarlle unha longa vida. Ponte nas ondas!
Acabo de ver por redes unha foto de Trump rodeado de persoas negras sonrindo. A ver, ensínama. Bo, eso é IA. Como sabes? É moi fácil distinguila. En que? Brillas moito a pel. O sorriso vese falso. Todos teñen a mesma expresión. A camiseta de Trump ten arrugas e a corbata non. Trump non ten arrugas. Eu penso máis en como está feita a foto. Cambioulle a cara totalmente. A IA faiche a pel moi perfecta. Ser tan perfecto non é humano. Os modelos? Non son perfectos. Trump non está guapo aí e fai que parezca perfecto na súa forma. Mirade, saen na BBC que foron os votantes de Trump no 2024 os que publicaron en redes estas imaxes para que a población afroamericana votase polos republicanos. Iso é moi perigoso, porque hai xente que pode crear a súa opinión en base a estas imaxes falsas. Aínda máis perigoso que a propia Casa Branca suba a redes unha imaxe falsa creada por IA, como a dos pingüinos en Groenlandia. Como vai subir iso oficialmente sendo a potencia máis influente do mundo? Hai 20 anos iso sería unha barbaridade enorme. A ninguén se lle ocorrería. É que influe moito na opinión da xente, que mira todo a través das redes sin informarse máis. Cando miran iso, a xente non contrasta información e iso crea opinións falsas. Iso é como quedamos de Parménides. A xente queda no mundo sensible, na doxa, no que non ve a través dos sentidos. Neste caso, no que ve a través da vista dunha imaxe creada por IA. Captan a apariencia das cousas, non a esencia. Como filósofos deberíanos aspirar a constatar isto co coñecemento racional, coa alteia que nos conduzca á verdade e á esencia das cousas. Xa non só como filósofos, senón como persoas racionais pensantes. Ademais, é que os adolescentes levamos a culpa de todo. Os adultos dignos que non creamos o que vemos nas redes sociais, pero eles son os primeiros en ler só os titulares, sen contrastar en que lle coen as fake news. Nas redes sociais picamos todos, tanto os adultos como os adolescentes. Cada vez hai máis noticias falsas. As redes sociais están facendo que perdamos a capacidade de pensar e de razonar de maneira crítica. Fanos creer cousas que non son. Na medida que a IA vai amedrando, será máis fácil distinguir se son ou non son reais as imaxes. Por exemplo, a imaxe de Pedro Sánchez bailando que vio outro día parecía verdade. A pregunta que fai Kant de que podo saber pode responderse segundo a súa filosofía baseándose na experiencia que vives e nas situacións que experimentas. Pero o que estamos vivindo nas redes sociais non é real. Como explicaremos todo o que vemos a través das redes no futuro? Como di Locke, mediante experiencia podemos crear as nosas propias ideas a través dos nosos coñecementos evolucionando así como seres humanos. Pero se a IA segue avanzando deixaremos de crear ideas propias, porque o pensamento resolverá unha IA. Eu non estou de acordo. O que vivimos, sexa virtual ou real, segue sendo unha experiencia. Cando viviu no século XVIII e XIX, nese momento non había mundo virtual. Eu penso que as experiencias en relación coa IA non teñen por que ser malas. Eu sei que as imaxes están manipuladas porque tiven experiencias pasadas de distinguir entre IA e imaxes reais. Unha persoa que non teña a experiencia de distinguir IA das imaxes reais nunca vai saber distinguir unha cousa doutra. Pero iso non impide que non sexa un problema. No futuro, cando a IA este moi desenvolta, non vas distinguir unha cousa doutra. Hai 4 anos non distinguías unha imaxe real dunha IA. Hoxe xa somos capaces de diferencialas. A IA vai evolucionar máis rápido que a nós. Iso é tan fácil como mirar o seguimento de imaxe. Nós imos evolucionar igual que a IA. Non, a IA vai evolucionar sempre máis rápido. Pero nós imos vivir ese proceso, ese avance. Por iso imos saber distinguir a IA do que non o é. Ti, cando escroleas moi rápido, non te decatas de se é IA ou non. Pero iso é porque pasas moi rápido. Se miras con calma xa sabes que IA. De toda forma non sabemos canto vai ser porque isto evoluciona moi rápido. Ademais, igual evoluciona moi rápido a IA, tamén van a avanzar as ferramentas que detecten o que é IA e o que non. Dentro de 3 anos poden facelo perfecto. Pero tamén nós imos vivir o proceso e imos saber que é IA e que non. Calquera IA vai estar en último termo controlado por unha persoa. Do que non estou segura é de se a realidade virtual existe como a realidade física. Ti pensas como os escépticos, que nada existe, pero entón tampouco existiría o noso pensamento porque non é físico. Non estou de acordo. Descartes xa respondeu a esta cuestión cando dixo penso logo existo. Descartes decía que podemos dubidar de todo menos da conciencia, do acto mesmo de pensar. O que somos segura que existe unha conciencia que dubida. Como estás segura? Pode manipular os nosos pensamentos. O propio Descartes falaba tamén de que existía un xenio maligno que manipulaba a realidade. Por iso el dubidaba de todo, aplicaba a dúbida metódica. Daí precisamente xorde o penso, logo existo. Só sei que estou pensando. Iso é, a IA hoxe en día podería actuar como ese xenio maligno do que falaba Descartes. Eu penso que non. Unha IA non te pode controlar. Pode cometer erros, pero a teoría do coñecemento e a epistemoloxía di que a mentira e o erro non son o mesmo. Por tanto, unha cousa é que minta e outra que erre.
Eu non lle vexo a relación. Estamos diferenciando entre erro e mentira. Que diferencia erro da mentira? A intención. A mentira é adrede, o erro non. E algo pode ser verdade para unha persoa e mentira para outra. Xa non sei como... Sí, está claro, no traballo que fixamos sobre a liña visual. Para os do norte, para os privilexiados, os que son, a realidade é ben diferente para os de abaixo, os que non son. O que para os de arriba é arte, como di Galeano, para os de abaixo é artesanía. Iso xa dixeron na antiga Grecia. O home é a medida de todas as cousas. Eu podo percibir que algo é verdade e outra persoa que é mentira, porque cada persoa mide se algo é verdade ou mentira de distinta maneira. Todo é subjetivo. Pero iso non é contradictorio. As cousas son mentira ou verdade. Ti podes percibir frío e eu calor, pero que algo sexa mentira ou verdade non se percibe. Non depende dos sentidos, senón do criterio que apliques. Unha cousa é pensar e outra percibir. Percibes a través de todos os sentidos. O que pensas podes cambialo, o que percibes non. Seguro. Se hai unha pelexa no patio entre varias persoas, a pelexa é a mesma, pero cada un ten unha versión do que aconteceu. Pode que todas as versións sexan verdade, a non ser que mintan. A verdade é un conxunto de percepcións. É como a historia do elefante da que faláramos. Se ti só ves unha cousa dende un punto de vista non é verdade. Ese punto de vista pode ser verdade, pero para lograr unha verdade máis ampla hai que englobar todos os puntos de vista. O elefante rugoso, para quen toca as patas sí. O elefante delgado e suave, para quen toca a cola sí. Todos os puntos de vista son certos, pero a verdade completa é o conxunto de todas. Isto témolo a través dos nosos sentidos e criterios. Da suma de moitos criterios e sentidos, en realidade. Cada fragmento da verdade é verdade. É unha parte da verdade. Eu non son a miña man, son o conxunto. A min, aínda que me cortes un brazo, seguiría sendo eu. Disto xa falamos, do esencialismo. É da dimensión psicolóxica e biolóxica do ser humano. Ti és o conxunto. Isto é como que nos comentou Ángel Carracedo, cando en veu. Lembrades? Dixo que no biolóxo non éramos tan diferentes dos animais. O que nos distingue como seres é un sentido de trascendencia. É dicir, facerse preguntas. É dicir, a filosofía. Ola, somos o alumnado de cuarto de primaria do CPI As Revoltas. Estamos moi contentos de estar hoxe aquí neste encontro cos amigos e amigas de Ponte nas Ondas. Presentámosvos un podcast feito con motivo das letras galegas que pretende animar a ler a obra da autora homenaxeada este ano, Begoña Camaño. Está feito a modo de cuña publicitaria divertida. Son os propios personaxes das obras da xornalista e escritora viguesa os que nos instan a gozar destas lecturas. Esperemos que vos guste. Alá imos! A aventura de ler con Begoña Camaño. Atención, atención, interrompemos a programación habitual das nosas Ondas Revoltas para traer unha noticia importantísima. Moi importante! Importantísima. Importantérrima! Vale, tampouco vos pasedes. A noticia é que na nosa biblioteca topamos os libros cheos de aventuras dunha gran escritora galega, Begoña Camaño, Homenaxeada no Día das Letras neste 2026. Lembrade que a primeira foi a nosa Rosalía de Castro, aló polo 1963. Un deses libros chamase Morgana en Esmelle. E non vai de ir pasar o día nesa praia de Ferrol. Hei, pois eu pensei que era un restaurante. Que va, é unha historia inspirada nas lendas do rei Artur. Menos mal, xa estaba pensando no menú. Veña, dentro cuña. Morgana, que pasou? Que fixeches agora? Eu nada, absolutamente nada. Nada, pois o meu bastón acaba de converterse nunha cenoria. Ups, pequeno erro de magia. Pequeno erro? Eu son o gran Merlín. Non podo ir por aí cunha cenoria máxica. Pois agarda, porque en Esmelle pasan cousas moito máis raras. Máis raras que a ti? Iso
difícil. É un lugar cheo de segredos, aventuras e aparece eu mesma, Morgana, que teño moitas cousas que contar. A ver, iso non me gusta nada. Seguro que me deixas mal. Ou igual descubres que non o sabes todo. Eu, o gran Merlín, sabio entre os sabios. Xa veremos. Onde está esa historia? Nun libro cheo de maxia, misterio e aventuras, Morgana en Esmelle, de Begoña Camaño. Morgana... O da cenoria, podes arranxalo? Primeiro leo o libro e logo xa veremos. Pero isto non acaba aquí, aínda queda algo importante. Importantísimo. Importantérrimo. Xa, tamén atopamos outro libro chamado Circe ou o pracer do azul, tamén de Begoña. Ese tamén está cheo de aventuras e mitoloxía. E o mellor é que está na nosa biblioteca escolar. Dentro, cuña. Penélope, levas anos esperando por Ulises e, mentres tanto, eu aburríndome nesta illa. Muller, Circe, Ulises sempre anda de aventura en aventura, pero sabes que? Agora teño algo moito mellor que esperar. Mellor que Ulises, iso quero velo eu. E un libro, Circe ou o pracer do azul, de Begoña Camaño. Un libro sobre nós. Sobre as nosas historias, contadas como nunca antes, sen esperar heróis nin barcos que volvan. Pois escoitade ben, mortais, se queredes saber o que pensamos de verdade e descubrir que as mulleres tamén somos protagonistas dos mitos, lede Circe ou o pracer do azul. Ulises pode esperar, pero este libro non. Para preparar a cuña, investigamos na biblioteca. Lemos fragmentos dos libros, escribimos o guión e practicamos a interpretación. Aprendemos a comunicar a información dun xeito creativo e descubrimos que a biblioteca é un lugar para ler, crear e investigar. A lectura axúdanos a coñecer non só autoras galegas, senón tamén a mellorar a imaginación e a comprender novas perspectivas. Así que xa sabedes, se queredes maxia, se queredes aventuras e se queredes historias contadas desde novas bases, visitade a biblioteca e descubride Morgana en Esmelle, Circe ou o pracer do azul. Gozade do día das nosas letras con Begoña Camaño. É un traballo da alumna de cuarto de primaria, o CP e as revoltas para a radio, para os nosos amigos e amigas de Ponte nas Ondas.
Vaya miscelánea fixeron desde Cabana, dá justo porque tuvemos un pouquiño de todo, foi unha maravilla, hasta o punto de filosofar, ese verbo que tampouco se conxuga, e que deberíamos conxugar moito máis, dialogar, reflexionar, intercambiar experiencias, filosofar, hai que filosofar, fantástico, é maravilloso, xa despedimos con un forte, ese forte aplauso que ainda non lle deste, pero por favor, están escoitando aí entre bambalinas, o sea que, en breve xa vamos ca última interpretación de hoxe, que xa tuvemos música, xa tuvemos reflexión, xa tuvemos filósofos, xa tuvemos cantante, xa tuvemos entrevistas, tuvemos moita radio, agora vamos a ter danza, incluso baile, pero será nun momentiño. Unha faceta pedagóxica que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, de onde estudastes, ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde, en aquel momento que era tan potente, onde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantís foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? Que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E iso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento, e era o contexto social, e a realidade do barrio, e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que, grazas a que seguimos sendo un barrio máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Non sei se que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento o levaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña.
E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo-a comigo. Tiñas a Maxi así? E ti quedaches moito con ela nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela e aprendi moitísimo, claro, tive o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países, algúns coñecía máis, xa os coñecía eu e outros non, pero despois tive a oportunidade de escoitar a súa análise sociopolítica, en fin, e magistral. Entón, bueno, foi un privilexio. Tamén coincidín no Diario Cultural. Eu facía comentario crítico semanal durante moitos anos e en algúns deles estaba Begoña presente tamén. Entón, a información cultural tamén é algo que marcou moito a trayectoria. E que non iba a dicir, estes momentos tamén chegan. Vamos xa coa última actuación do día de hoxe. Dicía antes, fai un momentiño, que si había música, había reflexións, había filosofía, había entrevistas, hai tamén danza. E vamos pechar maravillosamente todo isto. Vamos a presentar o Colexio de San Vicenzo, que lle vai poñer o remate, o broche, a este longo día de maratón de radio, xornada radiovisual interescolar, que nos xuntou aquí case a 200 rapaces que viñeron a disfrutar, bueno, non só aquí, sino no resto dos centros. Sabedes que eran 10 en total, 2 en Portugal, e aquí o resto, tamén, obviamente, aquí na Costa da Morte, non moi lonxe, tamén no Concello da Laracha, ali tamén había outro evento exactamente igual que agora, que se está retransmitindo todo en directo, en pontenasondas.org e en escolanasondas.com. Por tanto, estamos chegando ao final, estamos todos encantados e vamos a recibir con un forte aplauso aos rapaces do CEI de San Vicenzo con danzas da Costa da Morte. Entrevistarán a Luísa Pazos. Bravo! Tamén a danza de arcos de Camariñas. Pero eses aplausos podemos nos dar agora porque están aí todos animosos e animosas para bailar despois. Con todos vós. Adiante. Boas a todos e a todas. Hoxe imos falar dunha tradición moi especial da Costa da Morte, concretamente da danza de arcos de Camariñas. Arcos? Non serán como de Robin Hood? Non. Non, aquí non hai frechas, só moita música e coordinación. Para que os nosos ointes estean ben informados, quixemos convidar a uns cantos expertos e expertas neste tema. Benvidos. Grazas. Contádenos, como se organizan este tipo de danzas? Normalmente formamos dúas filas e durante o baile levantamos os arcos debusando túneles e figuras. Os movementos son repetitivos e coordinados, saltando e movendo os arcos. O guía é a persoa que vai diante de todo e ten que estar máis sincronizada coa última. É unha gozada ver os arcos movéndose ao son da música, porque están cheos de cores. Sí, podemos dicir que é a parte máis chamativa da danza, e non é sen esforzo, xa que leva tempo facelos. Iso é certo, en parte tamén porque son poucas persoas que se dedican a iso. Recortan papeliños de cores e vanos pegando pouco a pouco aos arcos de madeira. Seguro que hai moita máis xente implicada da que pensamos, se falamos de organización en xeral. Pois participan entre 50 e 70 bailaríns aproximadamente, pero despois hai un lote de persoas voluntarias que tamén colaboran no proceso. Imagino tamén que se levaron unha vestimenta especial ese día. Exactamente, os bailaríns van vestidos con roupa branca, adornada cuns lazos no ombreiro e panos de cores cruzados polo corpo. Ademais, algo moi curioso é que algúns bailaríns levan un pano que lles recorda aos seus familiares que danzaban antigamente e xa non están, o que mesmo foi un agasallo deles. Entón, podemos dicir que non é só unha danza, é unha maneira de manter viva a historia e a cultura da nosa vila. Estamos a falar dunha tradición centenaria. A orixe surde da honra da Virxe do Carme.
a patrona dos mariñeiros. Claro, e precisamente por iso antes só podían bailar os homes e ademais só os que fosen mariñeiros. Pero hoxe en día ese tipo de cousas están mudando. Aínda así, sí que segue moi vinculada á Virxe, pois os bailaríns te acompañan no día da festa durante a procesión polo mar. E se alguén queda con moitas ganas de ver en directo esta danza, podemos indicarlle os días sinalados. Por suposto, convidamos a toda a xente que veña a gozar en vivo e en directo da danza de arcos os días 16 e 17 de xullo en Camariñas. Non vos esquezades que o 15 de xullo tamén hai unha mini danza onde bailan os nenos e as nenas. Hoxe queremos manifestar que as danzas da Costa da Morte non son só baile, son historia viva. E a danza de arcos en lugares como Camariñas é unha auténtica festa de cor e tradición. Ata a próxima, grazas. Hoxe temos connosco a Lucía Pazos, unha moza moi implicada coa nosa cultura, non só pola danza, senón tamén pola música, xa que ademais de bailar toca a pandeireta nun grupo de música tradicional galega, algo que lle ven de danza por parte do seu avó, Pazos de Merexo. Forma parte da Asociación Protectora da Danza das Espadas de Quintáns, traballando na súa divulgación. É un placer contar coa súa presenza hoxe para coñecer mellor a danza das espadas de Quintáns e todo o que representa. Benvida, Lucía. Gracias. Para comenzar, gustaríanos que nos explicases non só que é a danza de espadas de Quintáns, senón tamén que papel xoga dentro da identidade cultural. Bueno, a danza de espadas de Quintáns é un baile gremial e un gremio, unha asociación de xente co mesmo oficio que se une para buscar intereses comuns. Entonces, a danza é un reflexo non só de que somos un pobo de xente traballadora, senón de que é un punto de encontro na nosa comunidade e no noso pobo. Temos entendido que non está clara a orixe desta danza, que só se recollen rexistros do século XVII de fotografías de Ramón Caamaño e que se deixou de bailar nos 50. Quen a recuperou? Efectivamente, nos 50 deixouse de bailar, perdiuse, e un dos últimos danzantes que quedou foi o Carnesán, que emigrou, e cando volviu, estaba moi enfermiño da gorxa, e ofreciuse a San Isidro. E dixolle que se curaba, que iba a recuperar a danza. E o Carnesán recuperouse, e nos 70 volviu a danza a salir, e desde aquela non hai San Isidro sin danza. Bueno, isto é unha pregunta un pouco como a Cabalo Blanco de Santiago. A danza de espadas de Quintáns bailase en Quintáns, que é unha aldea da parroquia San Martiño do Zón, no concello de Muxía, e bailase o primeiro domingo de agosto, que cando celebramos San Isidro de Quintáns, aínda que San Isidro ser en maio. A pesar de que tradicionalmente esta danza era bailada exclusivamente por homes e se pasa de pais a fillos, isto foi cambiando co tempo. Que papel xogan as mulleres na súa incorporación na danza? Ata o momento, só bailada por homes? Todas as danzas gremiales originalmente eran exclusivas de homes. Sí que é verdad que na nosa danza, ante a falta de homes, bailaron mulleres, polo cal elas teñen un papel moi importante en que se mantuvera a danza. Actualmente, esa norma xa non existe, eu bailo a danza e son muller. Igual que pode bailar un home ou unha muller, porque entendemos que a tradición ten que estar viva e ten que estar acorde aos tempos que vivimos e, obviamente, os homes e as mulleres somos iguales. Desde un punto de vista máis técnico, que habilidades require esta danza e como se desenvolve? Bueno, pois como todos os bailes, o que se necesita é ritmo para levar a música, despois un pouquiño de resistencia, porque é unha danza así un pouquiño dura, porque ao final estamos botando durante unha hora, máis ou menos, pero sobre todo o máis importante é ter ganas de vir a ensayar, ter ganas de bailar, xa sea por devoción ao santo ou porque che ajusta ou polo que sea. E, bueno, eu animo desde aquí a quen queira vir que veña a bailar. En canto a vestimenta, por que chamada danza blanca? Que opinas sobre a democratización do traxe? En canto a accesibilidade e evolución desta vestimenta tradicional? Unha danza blanca, porque, teño aí a roupa. A base é unha base blanca, é unha camisa e un pantalón. No noso caso, además, adornámolo con unha cinta azul, unha faixa roja e unha diadema roja con cintas de colores.
Antes, en vez de esa diadema, usábamos un jorro con flores e plumas e cada un facía na súa casa. Entonces, quen tiña máis cartos, o seu jorro pues, estaba máis elaborado e quen tiña menos, menos. Actualmente a roupa que temos é da asociación e somos todos iguales, o que permite pues, que non se señale a ninguén polo seu nivel económico. Que tipo de música acompaña a danza? A música é un ritmo de alborada e é unha peza original de Quintáns que consta de 3 partes. O punto, o paso e o aviso, que sirve para avisar de cando se pasa dunha parte a outra. Crees que é importante manter este tipo de tradicións? Consideras que hai suficiente apoio institucional para manter viva esta tradición? Pois claro que é importante porque ao final a cultura é un reflexo do noso pasado e de onde vimos e o que somos. E si creo que hai suficiente apoio, non. Creo que non se dá suficiente visualización por parte de ninguna institución, que a danza non está protegida, estamos protegendo nós como asociación, pero a nivel institucional nada, e despois que a nivel económico nos dependemos únicamente da Comisión de Festas e non se nos dá ningún tipo de axuda para que se poda seguir facendo. Como valoras o papel das novas tecnoloxías na conversación desta tradición? A ver, a cultura, dixe moito que a cultura é pasado e presente, pero a cultura ten que ser tamén futuro e hai que estar ao día con eso. Nós temos página web e temos redes sociales que as usamos basicamente a dar a coñecer a danza, que é tamén un pouco que buscamos, porque se dá a conocer o máis probable que non se perda, que é o que buscamos. Para rematar, que emoción espertan en ti esta tradición? Que lle dirías ao público para que se anime a ir vela? Isto igual a pregunta máis complicada, porque explicar o que se sinte o domingo de San Isidro é como que alguén de Muxía intente explicar o que se sinte o lunes da Barca ou que alguén de Camariñas explique como é o Día do Carmen. É imposible, é algo que hai que vivir, por lo tanto hai que ir. Eu, no meu caso, bailo por meu pai. Antes que min, bailou meu pai. E ele era unha persona que non demostraba moito os seus sentimientos, pero eu acórdome, cando acabamos de danzar o meu irmán, a súa cara como de orgullo, de que despois Juan nos criticaba isto fiestro mal, pero no fondo eu ia a cara e ele estaba orgulloso do que facíamos. Meu pai morreu en noviembre e a danza para min é mantelo vivo o meu pai. Unha parte del, unha parte do seu recuerdo, mentras exista a danza, vai estar conmigo. Moitas gracias, Lucía, por as túas reflexións. Gracias a vos por este espacio. Agora, os alumnos de terceiro van a facer unha pequena interpretación.
Pois, con esta actuación, esta danza fermosísima de arcos, non imos rematar, porque eu creo que rematar é unha palabra que non queda bonita. Eu creo que imos a despedir esta edición deste ano esperando que se celebre a do ano que ven xa. Porque, se temos que falar de números, temos que falar de éxito. Xa só por aquí pasaron ao redor de 400 rapaces. Xuntas con outros 400 que pasaron en Callón, en Laracha, son 800 rapaces, que falan moito de futuro e falan moito de que realmente hai potencial na nosa terra para mirar polo pasado, para mirar polo futuro, porque mirando polo pasado e con toda esta xente podemos dicir que sí, que hai futuro. Agora mesmo, eu pídovos un fortísimo, ainda están aí atrás escuitando entre bambalinas, ese fortísimo aplauso para todos os rapaces que actuaron aquí hoxe. Pois ímose arrematando. Antes de facer os títulos de créditos do que sería o programa de hoxe, o capítulo de agradecementos, non imos rematar sin unha despedida institucional. Pensade que estamos na Casa da Cultura do Concello de Vimianzo, que nos recibiron e nos trataron de maravilla, e para esa despedida oficial e institucional temos con nós a súa alcaldesa, Mónica Rodríguez. Mónica, por favor, acordaste cando eras estudiante? Moi bo día a todos e a todas. Non sei se me acordo, teño que acordarme, pero... Bueno, que tal? Como foi? Como foi a mañán? Mal? Non. Eu creo que non. Con este talento todo que temos aquí, pero explica. A ver, o colexio San Vicenzo de Vimianzo non pode dicirme mal. Ten que decir, volvemos po ano. A ver, volvemos po ano ou non? A ver, porque así vamos pedindo para que Ponte nas Ondas volva a elixir a Vimianzo para repetir esta experiencia única. Pero cala, que estaban explicando porque non tan ben. Porque fixeron un examen, ora, entende. Bueno. Pero fora do examen... Profes, non me riñades, pero hoxe non era día de examen, hoxe era día de disfrutar aquí nun programa da radio. Festa nada máis. Ei, mal, esa profe, hei de falar ca profe, pero vos non lle contedes nada, Bueno, non lle contedes nada a profe, Vale. Ai, sí, é logo, quen é? Vanessa, po ano, vamos facer un trato, Vanessa, Yolanda, as profes todas que están aquí. Vamos vir po ano con Ponte nas Ondas outra vez a Vimianzo, verdad que sí, Pedro? Verdad que sí? Teño que ir comprometendo, sabes? Porque esta é unha experiencia que nos orgullece a todos ver estes peques, así que po ano, profes e director, Fabián, po ano, vamos ter unha instrucción, aí vanme matar cando baixe daqui, pero non dicen nada. Non. Mira, como lle poñas un micrófono, fanche un pleno aquí, Bueno, estás avisado. Bueno, podemos celebrar unha casa consistorial ali no salón de plenos, verdad? Algúns xa fixemos, a mellor algúns destos estuveron ali pasando un ratiño, verdad que sí? Moi ben. Pois vamos pedirlle un favor pequeniño aos profes. Po ano é o día que se celebra aquí na Casa da Cultura, neste auditorio Ponte nas Ondas, non pode haber examen antes, vale? Vamos a pedir ese favor, vale, Vanessa? Po ano... trato feito, verdad? Trato feito. Ala, vedes? Xa está negociado. Bueno, espero que pasarades moi... Sí que te fías, porque Vanessa dou a palabra aquí en público, está todo grabado. Sí, que é moi buena, profe, moi buena. Está grabado xa. Ahora vamos a escutar esa mensaxe da alcaldesa de Vimianzo, que ten seguro que cousas interesantes que decirnos. Vamos poñernos serios un momentinho, non moito, pero un pouquiño, si escoitamos e deixamos a Mónica que despida estas xornadas maravillosas de radio, de cultura, de Costa da Morte.
de Galicia, en definitiva. Formoso sempre poñéndome un nivel alto, aí non hai dúbida. Bueno, pois nada, quero pensar que foi maravillosa esta xornada, verdad que sí? Así que nada, eu quero agradecervos a todas e a todas que vos portastes excelentemente ben, a todos os que estades aquí ahora mismo, e todos, como dicía Formosa hai un momentiño, a todas e a todos os nenos que pasaron tanto por estas butacas como por este escenario. Espero que levedes un recordo maravilloso, inolvidable, verdad que sí? Pensei unhas sonrisas, además aquí un pouquiño que puden ver, que non puden vir antes, pero a verdad que dá gusto ver como esa danza de arcos, ver todo ese talento, aquí estos rapaces antes tocando a gaita, tocando o tambor, tocando a pandereta, pois todo ese talento que temos aquí en Vimianzo, en todos os nenos que viñeron da comarca, pois como dicía Formosa hai un momento, non máis de 400 nenos que tiveron esta mañán aquí en Vimianzo, pois para o Concello é un orgullo ter esta oportunidade, así que quero agradecer a Ponte nas Ondas por este brillante proxecto, vale, que esta é a segunda edición, que temos a sorte de tela aquí en Vimianzo, e espero que podamos ter esa terceira edición, en esta edición conxunto tamén cos nenos que se celebrou en Caión, no Concello de Laracha, así que foi magnífica a experiencia. Quero agradecer a todos e a todas que fixeron posible, pois empezando por Ponte nas Ondas, como non o Centro CFR, Pedro que está aquí, José María que creo que está en Laracha, moitísimas gracias a todos que o fixeron. Formoso, gracias por dar paso, porque o mellor profesor mestre non hai, para poder dirixir todo este. Un forte aplauso para todos eles, verdad que sí? Pero tamén me falta unha parte moi importante, porque para estar aquí e facer este magnífico traballo con estes micros, houbo que traballar antes, verdad? E a quen temos que dar as gracias por todo ese esforzo desas jornadas anteriores para hoxe facelo tamén? A quen? Aos profesores, pois vamos a pedir aos profes, aos mestres e a dirección dos centros todos, en especial, se me permitides, o meu corazón aquí, polos de Vimianzo, neste caso San Vicenzo de Vimianzo, a dirección e a todos os mestres, por ensinarnos tan ben, vale? Así que un forte aplauso para todos e Dios en un ano a ver se nos vemos aquí. Gracias. Si estabades preguntando que era isto, non é unha nariz de payaso. O que pasa é que, como aquí pensan en todo, encargaron estes esponxas que son para os micrófonos, pero dou a casualidade que os micrófonos tiñan outro tamaño e por iso non os utilizaron e deixámolas aquí. Pero, por facer unha payasada, tampouco queda mal, non? Ponte nas ondas, e aquí ímolo deixar, de todos os colores, por certo. Bueno, rematamos xa no capítulo de agradecementos, e non hai que esquecer que isto non é posible se non hai un equipo de profesionais que fan o seu traballo de maravilla. Entre eles, pois mira, temos de rexedora a Paula Blanco, que a temos por aquí entre bambalinas. Paula, podes te asumar, un aplauso para ela. Martín, que o temos ali na porta, Martín López, que tamén traballou duramente. Despois, na parte técnica, Basilio Bello, que é ese home tan alto que está ali, que está detrás daquelas cámaras. E despois, Fran e Diego, que é de RTA Audiovisuais, que non nos vedes, pero estades escuitando gracias a eles. Uns aquí atrás, outros ali na mesa de mezclas. Tamén un forte aplauso para eles. Obviamente, para Pedro Lado e José María Varela, que son os armadanzas que montan e traen todo isto a Costa da Morte, tamén un forte aplauso para eles. E despois, por toda esa xente que non só nos abriu a porta da Casa da Cultura, deixounos entrar, sino que ainda por encima nos tratou de maravilla, donos os pinchos, donos os bocadillos, uns cafés, donos de todo, que son Nieves Lema, Rocío Andújar, Calixto González da Policía Local e tamén Maribí Amigo e Nuria Amado. Isto só é posible se todo o mundo está moi ben engrasadiño, moi ben organizado para que todo salga de maravilla. Para todos eles, ese forte aplauso. E xa para ir rematando, porque temos que deixalo xa que son horas, habedes de ter fame, tedes que chegar a casa. Graciñas, porque quen fai posible todo isto, que é todos os mestres, todos os rapaces e todas as rapazas que vos involucrastes neste proxecto. Mira, é unha palabra que quero poñer en riba da mesa como moi importante, porque está denostada e non se utiliza moito e parece que ten mala reputación, que é disciplina. E isto só se pode facer se sodes disciplinados como demostraxedes hoxe, pero non só hoxe, en todas as facetas da vida. A disciplina é importantísima. Por tanto, graciñas a todos vós. Para mí foi un orgullo
sabendo que eu son xornalista, vendo do mundo da radio, sabendo que isto, bueno, pois nós en Radio Neria, que é unha radio que sigue funcionando en Corcubión, que comezou as súas andainas polo ano 1990 e poucos, comezamos a andaina e ali xa facíamos radio na escola. Ver isto, para min, emocioname, para min é un grandísimo orgullo o que dou de sí todo isto é o que seguirá dando. Non había pasado, hai presente, e con todos vós hai futuro. Vamos a berrar todos xuntos, porque ahora sí que aquí hai moita xente. Ponte como, ponte. E ahora todos xuntos, toda a frase. Ponte nas ondas. Fantástico.